Somos Dani Cabo e Vieito Baliño. E isto é Non vale furar. Moi boa xente, que tal? Como estamos? Un día máis aquí, Vieito Baliño. Sí, señor, aquí estamos, Cabo. Hoxe traemos un entrevistado que nos trae bellos recordos, non si? Bellos e bons recordos. Bellos e moi bons recordos. Sí, señor. Porque hoxe temos con nos a unha persoa que xa estivo en Non Vale Furar. Creo que é a primeira vez que isto sucede, que entrevistamos dúas veces a mesma persoa. Pode ser, sí. Estivera nun Leria a Furar, que eran estes programas que facíamos na época da pandemia, sí. Entrevistando a diferentes personalidades do fútbol galego. E hoxe está con nós de volta, Fran Justo. Hola, Fran. Hola. Que tal, como estás? Ben, a verdade é que estamos ben e contentos, non? Pois de volver vivir unha experiencia así con vos. Sí, pero en 5 anos cambiaron moitas cousas, bichos pasaron cousas. Bichos que antes estábamos aí no ordenador da casa. Pero estás yo dicindo a él que vende de adestrar en segunda división despois de... Isto é unha locura. Bueno, vamos a empezar polos inicios. Vamos a empezar polos inicios, Fran, que é por onde sempre nos empezamos, e queremos saber como empezas a ter contacto ti co fútbol, porque xogaches moitos anos, non? Sí, bueno, ahora un pouco que tamén me toca como revivir ese proceso co meu neno, que vai facer ahora tamén 3 anos. Eu recordo que ata os 6 anos non me interesaba nin o máis mínimo o fútbol. É que en primeiro de primaria os meus amigos, os compañeiros do colexio anotaron xa o futbito, e aí decidín eu tamén anotarme, pois entre eso é que o meu abuelo pois me regalaron unha camiseta dun equipo de fútbol e tiña ganas de tentar pola. Era blanca? Era blanca e azul. Blanca e azul. Era do Depor, entón? Era do Depor. Entón empecé a facer futbito, empecé a xogar no equipo do colegio e así pois nos maristas. Nos maristas. E que tal, nestes primeiros momentos notabas que eras bo xa ou como un máis? Notaba que me gustaba, que iba a xogar ao fútbol e que me gustaba, que me apetecía que chegara o seguinte adestramento. Son os recordos que teño, ter a ilusión de os partidos do fin de semana, de se metías un goliño, se dabas un pase, se facías un truquiño. Bueno, todo este tipo de cousas que penso que é a maxia, non? Do deporte. Eras de trucos, tiñas unha boa zurda, non? Eras zurdo. Bueno, non era unha grandísima cousa, pero tiña esa ilusión que teñen os nenos, non? Desde pois tamén ir ao parque, ensaiar, xogar, estar na finca con meus pais, na aldea, e estar ca pelota e probar esas cousiñas e despois a ver se algún día no partido che daba pé a poder intentar pola en práctica. E de que xogabas? Xogabas de lateral ou extremo, non? Bueno, ali naqueles comezos era futbito, era zurdo, entón pois xogábamos en rombo, era a la izquierda. Despois, avanzando un pouquiño, xogaba de dianteiro. Aí na época de infantiles naquel momento non se xogaba o fútbol 8 ata a época Levín, que era cando comezabas a facer fútbol 8, non, fútbol 7, perdón, non fútbol 8, era fútbol 7. Acórdome que baixáramos ao pabillón de Ourense pois os compañeiros prácticamente todos dos maristas e fixéramos un equipo ali entre nós, compañeiros da Caixa da Xuventude, que era pois un pouco os que estudiaban na zona das Lagoas en Ourense, e a partir de aí pois botei uns cuantos anos no pabillón. Boa canteira, Sí, moi boa. Naquel intre era a canteira máis recoñecida de Ourense, pero sí que é verdade que o Club Deportivo Ourense estaba a vivir tamén bos anos, tiña un filial en boas categorías, ao final tamén tiñan a posibilidade de moitos xogadores que víamos na base ou no filial poder debutar e xogar co primeiro equipo, pero sí que é verdade que había unha rivalidade preciosa pabellón Ourense. Eu recordo de aficionado ver moitísimos derbis en Juvenil Liga Nacional, en Juvenilis en División de Honra. E aí un pouco, pois, dende ver máis dende fora que vivilo eu dende dentro, pois iban aparecendo esa inquietude, por así decir, de ver o fútbol dende un prisma diferente de xogalo. Claro. E vendo ahora desde un punto de vista como adestrador, como recordas aqueles adestramentos, aquela metodoloxía que se utilizaba por aquel entonces nas canteiras? Porque imagino que cambiou bastante, non? Sí, pero en certo modo, ainda onte estive nunha charla con Fabri, o fútbol ten a súa natureza, e a súa natureza é moi similar, e penso que adestrábamos, ben?
adestrábamos ben, dábamos moita importancia. Eu recordo que sempre nos quecementos os típicos exercicios de repetir as accións técnicas, control pase, control co muslo, control co peito, control ca cabeza, devolución de cabeza. Facíamos as xogadas combinadas como se podían facer hoxe, facíamos rodas de pase, chamamos os rondos. Bueno, a partir de aí, pois evidentemente, pois o fútbol foi avanzando, pero xa naquel entonces eu penso que había cousas que se facían ben, e tamén pois tiven a sorte dentro de as competicións onde estábamos que sempre estar en equipos que eran dominantes das competicións. O sea, algo tamén tiñas que ter, porque temos unha pregunta de Rodo Utal que di: querrería o Fran Justo xogador, querrerías ao Fran Justo xogador como adestrador? Depende, como xa tiven a sorte de adestrar en prácticamente todas as categorías, sí. Pero dime a categoría na que tal, podería che contestar. Hai en moitas nas que non, que nin de coña, e hai outras nas que me viña ben, o mellor ali para tirar unha faltiña ou para solucionarme ali o partidiño. Entón, eso viñame ben. Que tipo de lateral eras? O sea, se podes facer así unha similitude futbolística con algún mítico? Eu lateral non xoguei hasta o último ano de juveniles. Lateral extremo. Era o meu adestrador Ramón da Costa, mítico, non? Un grandísimo xogador da provincia de Ourensá. E el xogaba lateral izquierdo. Eu xoguei hasta ese intre, pois xa che decía, extremo, media punta. E falou comigo e díxome: Fran, vas xogar de lateral. Tú faime caso a min que xa verás como far ben. E acórdome que era un partido de juveniles do Ponte Ourense contra os juveniles do Nogueira, e ganamos 8-1 ou 8-2 e marquei 3 goles. De lateral, Entón, claro, imagina tamén a primeira, hai unha frase que me gusta moito que pon a primeira impresión, solo hai unha posibilidade, e a primeira impresión miña como lateral foi meter 3 goles. Acostumbrado a estar de extremo, digamos, de parado, eu non era un xogador rápido, era moito máis técnico que rápido, e de lateral como que chegabas máis solo, era máis sinxelo. Despois xa se foi equilibrando o tema, xa non metín 3 goles o resto de partidos. Estilo Claudio Giraldes. Sí, pode ter unha similitude con Claudio. Evidentemente Claudio como xogador, sí, a un maior nivel, pero sí que un lateral estilo Claudio. Sí, preguntaba che Cabo si o Fran entrenador lle gustaría contar co Fran xogador, e ao revés, o Fran xogador que tal se levaría co Fran entrenador? Tamén depende da categoría. Meteríalle máis caña. Depende da categoría, pero houberame gustado. Sí. Houberame gustado atoparme cun adestrador como a min, que tamén é unha pregunta que me fago, bueno, pois moitas veces, porque pareceme moi importante a nivel persoal a sensación ou o legado que deixas nos xogadores que pasan polas túas mans. Claro. Temos outra de Rodo Utal que tamén di: que recordas do teu ano juvenil no Oira e se a banda esquerda era a banda calidade? Entendo que coñeces, non? A Rodo Utal. Sí. Mítico. Pois recordo un ano tiven a sorte de ir, e prácticamente todos os compañeiros que me tocaron coincidir nos 3 anos de juvenis na Ponte Ourense, cada ano foi un equipo novo. Entón conocín a moitos amigos. Aquel ano acórdome que nos salíamos sen ninguna presión, e metíamonos no playoff de ascenso, xogamos un ano, eran a maior parte un ano máis maiores que a min, pero eu penso que encaixara moi ben con eles, e teño un recordo moi bo deles. Teño un recordo moi bo dos adestradores tamén que tiven. En general, podo che dicir, como definirías a tua etapa de juvenís? Que moitas veces eu cheguei ao fútbol profesional, levo vivindo por suerte estes últimos anos do fútbol, e podo yo dicir, eu en juveniles xogaba en provincial, e non pasa nada, pero a realidade é que sí que vos podo dicir que era feliz e tiña paixón polo que facía, e de verdade o facía pois con moita ilusión, e cada vez enamoraba máis do fútbol porque disfrutaba. Pois moitas veces eso está non está no que te rodea, ou en categorías, ou en equipos, ou xente que o mellor genera unhas expectativas e non é capaz de cumplilas, e ora no fútbol base cada vez vese máis, e que o camiño é moi longo. E a tua paixón vai crecendo? A día de hoxe ainda, ou tiñas máis paixón daquelas que agora? No, é diferente, porque cando comezabas o teu sono, o teu hobby, estudiabas, compaxinábalo cos teus estudos, ca tua formación, que digamos que era a obligación, e o outro era o hobby, e agora convertiuse no teu traballo, do que depende, pois digamos, o teu día a día, do que depende o teu futuro o curto plazo. Entón isto
tamén conleva unha obligación. Decía eu, cando ganaba antes moitas veces era unha felicidade plena, total, isto espectacular, e ahora a veces incluso é un alivio. Bueno, claro, temos tranquilidade para traballar 2 ou 3 semanas máis, pero evidentemente a paixón está aí, porque é imposible concebir, eu penso, esta profesión sen ter unha verdadeira paixón polo fútbol. Sí, señor. Tiñamos a pregunta esta para o final, pero creo que estaba enfiada agora. Donde se disfruta máis do fútbol? No fútbol amateur ou no fútbol profesional? Ou é indiferente? É que o que disfrutes vai dentro dun. É un pouco que quero dicir, o que a ti che guste, o que a ti sexas capaz de sentirte feliz, onde poñas o foco, onde poñas a expectativa. Moitas veces pomos expectativas no resultado, pomos as expectativas en acadar ou non os obxectivos, pomos as expectativas en ir subindo, en adestrar a non sei que equipo, en estar con non sei que sitio, en coller non sei que contrato. Entón eu o que podo dicir é que fui moi feliz en moitos lugares, pero moi feliz. A gran maior parte dos momentos máis felices da miña vida están en experiencias que tiven a sorte de compartir, pero a felicidade casi sempre está no grupo que che rodea, no equipo que che toca convivir, porque casi sempre que tes eses recordos boísimos nunca tes a foto de estar ti só, dos que están ao redor e do ben que como disfrutache con eles, e penso que eso é o que che vai quedando ahora que botas a vista atrás. Sí. Vimos que, bueno, ti retiraste bastante cedo do fútbol como futbolista, retiraste con 23 anos no Ponteurense, en preferente, e comezas a adestrar, pero xa comezaras moito antes, non? Porque tes experiencias con alevins e, bueno, podes nos contar ti cando empezas, cando tes o gusanillo en juveniles de segundo ano. A mí xa me... Eu, dende juvenil de primeiro ano, adestraba, imagínate, a 6. Pois iba ás 4 para ver o equipo que adestraba e quedaba hasta as 9. Hostia. E vía o campo de fútbol 11 ali en Oira, o campo de fútbol 8 é a dereita. Tiña pipeado todo. Xa tiñas aí xa me gustaba aquel, outro, e sobre todo encantábamos os viernes, o prepartido, e xa era uma que mañá chego bonito, ese adestramento, preparando esas xogadiñas, finalizando ali, bueno, penso que é unha energía moi chula a que se dan os venres. Sí. E acórdome que rematando polo mes de abril falei con Alberto Vidaurre, que era o coordinador do Fútbol 8, e dixenlle: Alberto, gustaríame adestrar aí uns pequeniños, a ver se me deixas. E díxeme: bueno, ya miramos, Fran, ya miramos. Pues entón, díxeme: bueno, venga, ven conmigo miércoles e venres ao sexto instituto. Literalmente onde vivía era a punta máis alonsada do Ourense, e non se me iba a ocurrir decirlle aos meus pais que me levaran. Hai bus, empezas ali pola tarde, pois alá fun camiñando pois este instituto, non estábamos para andar tirando moito a paga o que tiñamos na semana nos buses, entón a camiñar que salía mellor. E con Alberto, que adestraba os prebenxamíns, empecé a ir 2 tardes a semana. Empezaste os prebenxamíns, logo. Sí, estaba Hugo Álvarez naquele prebenxamín de Ponteurense. Mi madre. Tiña cousiña xa tamén, non? Teño unha anécdota con el, o ano seguinte, no Nadal, fun con ese equipo prebenxamín, había un famoso torneo de Nadal no pabellón, e Alberto, cando eran ese tipo de torneos, non lle gustaba moito, a tensión da competición non a levaba ben. Era moi bo coordinador, era moi bo formador. Entón dixeme: Fran, vete tú al torneo con el equipo é moi bueno, pero vete tú con el equipo al torneo. E fun co equipo ao torneo, e acórdome que Hugo xogaba de cierre, semifinal, penso que ganáramos a Celanova 4-2, non marcara 3, e chegou a final co pabellón, e sacamos de medio, eu penso que no minuto 5 ganábamos 2-0, porque das 2 veces que collera o Álvarez o balón fixera 2 zigzags, atravesara o campo inteiro e fixera gol. Xa te dabas conta que xa se vía que había algo un diferente, algo diferente, era algo diferente. Pois aí empecé xa no anterior pola tarde, entón o ano seguinte eu remataba o bacharelato, comezaba a miña época de universitario. Entón falei con Alberto a ver se me daba un equipo dos de fútbol 7 do clube, e deume o Alevín D, que competía na segunda Alevín. Alevín D. Adestrábamos os martes e os venres, e xogaba no primeiro. No, ainda era juvenil de terceiro ano, que este ano que me adestraba Ramón da Costa, e que foi a primeira vez que xoguei de lateral. Eu o primeiro equipo do clube,
estaba en preferente plesando polo ascenso á terceira división tamén cun grandísimo equipo. Entón, pois, adestraba os alevís, xogaba nos juvenís e tamén seguía o primeiro equipo porque moitas veces adestraba con eles. Claro. Ostras, vamos, que te pasabas a semana pasabas esta semana no campo de fútbol. Sí. E encantado. Encantado, aí podo decir pois que dendo a Alevín D, o ano seguinte o Alevín A con José Antonio, que fun o seu segundo adestrador, infantil B, infantil A, juvenil A, e aí, pois mira, 1, 2, 3, 4, 5, 6 anos, e cando era sincero comigo mesmo, iba con moita máis ilusión o sábado o partido como adestrador, co domingo o partido como xogador, que estábamos por aquel entón na preferente co primeiro equipo, e decidín pois intentar apostar por poder adestrar a fútbol senior o ano seguinte, que nese momento que teño 23 anos e aparece o seguinte paso. O Nogueira, Logo aquí neste momento xa vías eso, en xuvenís cando empezas a entrenar, xa te empezas a dar un pouco conta de que se queres seguir a túa vida, se queres seguir un camiño do fútbol, que ten que ser como entrenador, non? Eu nunca tiven o obxectivo de que a miña vida fora o camiño do fútbol. Era o hobby, o complemento, o que máis me gustaba, o que me sentía feliz, no que me pensaba a cabeza. Claro. Pero nunca adestrei con ambición de decir ten que ser a miña profesión, teño que chegar a non sei donde. Non hubo un cambio de chip nalgún momento? Porque Moito máis adiante, claro, moito máis adiante, saco paso dos anos. Sí que nun momento, sí, pero naquel entón non. Claro. O único obxectivo era disfrutar. Para min adestrar naquel entón o juvenilado Pontourense era o máximo. Era adestrar o Real Madrid. Sí, sí. É a realidade. E con Nogueira de Ramuín, que é a túa primeira experiencia senior, testi que 23, 24 anos, 23. Primeira autonómica e por enriba logrades a fazaña de ascender. O sea, como foi ese ano? Como recordas a chegada? Mira, o primeiro que recordo é que o rematar a temporada conseguiramos ascender co juvenilado Pontourense. Tamén. Sí, e ofréceme a Liga Galega e ofréceme o primeiro equipo o ano seguinte, como sabían que me quería retirar e quería intentar empezar a adestrar a fútbol senior, ofreceremos o primeiro equipo, habíamos descendido a primeira autonómica. E a maiores de ser os meus compañeiros eran o meu grupo de amigos, os cuales siguen sendo hoxe o meu grupo de amigos e as miñas persoas máis cercanas. E por aquel entón apareceu a posibilidade da Sociedade Deportiva Nogueira de Ramuín. Eu conocía a Raúl Soto, tiña relación con el. Pensei no e dixen, bueno, para como mo quero tomar eu, mellor ir ao Nogueira, que non teño ningún tipo de relación cos xogadores. Está na mesma categoría, non? Sí, en primeira autonómica, que xogar, que adestrar os meus amigos, porque foi a mellor decisión que tomei, porque os meus amigos hoxe siguen sendo meus amigos, non quero dicir que non fose, pero sí que é verdade que como empecé, digamos, ese Fran que se adestra en fútbol senior en Nogueira, pois mellor, ademais era unha primeira autonómica por aquel entón que estaba o Arenteiro, o Berín, o Pontourense, o Nogueira, bueno, unha cantidad de equipos todos que eu penso que nunca se volveron xuntar na primeira autonómica. E foi, pois sempre me acordo que o día anterior a dar a primeira charla no Nogueira de Ramuín estivena preparando igual 3 ou 4 horas, levaba ya media anotada porque sabía que mirar ali. Non eran nenos xa. Non, porque a realidade é que, por exemplo, Oli, que fixera un ano maravilloso con nós, penso que tiña por aquel entón 37, 38, que me quitaba 15 anos. Claro. Que ten que impoñer, tens que ter moita personalidade para chegar a un vestiario. Sendo tan novo, sí. Xente tan maior. Con pouca experiencia. Eu penso que é o primeiro día, a primeira noite, o primeiro día, despois vai o entrenamiento, vai ben, logo o segundo un pouco, o terceiro, isto que decimos que temos moito medo a sair da nosa zona de confort, porque vamos a outro lugar, pero no momento que vas a outro lugar, tratas a outro lugar, convirtes en zona de confort aquelo tamén. Pois eu penso que isto sucede un pouco como no fútbol. E ali no Nogueira pois tivemos un ano pois espectacular, que se culminou no último minuto da última xornada con golazo de Bruno en Belle no 93, que nos deu o campeonato de Liga, invasión de campo, bueno, aquilo foi espectacular. Recordo ben porque foi un momento, podo dicir, un dos mellores momentos que viví no fútbol. É que tremendo. E no Pontourense estarían jodidos, non?
No, Ponte Ourense eran os meus amigos, eles tamén fixeran un proxecto, cambiara, digamos, un pouco todo o modelo de clube, a darlle moita máis salida a xente nova que viña da canteira. Xa o cambio de nome, entendo tamén. Despois, isto penso que no 2013. Sí, foi 2013. Penso que foi o ano seguinte. O ano seguinte foi o cambio de nome ca desgraciada desaparición do Clube Deportivo Ourense. E o ano seguinte adestro o Nogueira en preferente e o Ourense acada o ascenso a preferente. E despois eu aí cando retorno a división de honor juvenil. Correcto. Nos chamounos a atención, Fran, que en la preferente, non na categoría, senón na páxina web, no ano que estás no Nogueira de Ramuín, que descendedes en preferente, pon que en 11 partidos, que estará mal, estiveches todo o ano, pero pon que recibiches 8 tarxetas amarelas e 3 vermellas. Isto é certo? Non sei se é certo, non o recordo. As 3 vermellas son moitas, estuve en 38, estivemos todo tal, descendemos porque houbera moitos arrastres, non descenderamos directos, ainda así, bueno, pues recordo tamén que fixemos un moi bo ano. Teño moi bo recordo desa temporada en preferente no Nogueira. Non o recordo. Si que a verdade é que me expulsaba moito máis ao principio. Eras quente ao principio. Sí, o sea, ainda son un pouco quente agora. É a realidade, pero non recibes moitas, bueno. No, porque vas aprendendo. Vas tranquilizando. O ano pasado en Algeciras, vas aprendendo. O ano pasado en Algeciras 9 amarelas e 2 vermellas, Non sei se está ben, pero penso que sí. O ano pasado en Algeciras expulsaron a última jornada de Liga en Murcia. Aí ese día expulsáronme, mal expulsado, porque cando hai veces que os adestradores tamén estamos ben expulsados e outras mal expulsados. Ali mal expulsados. Expulsáronme un día en Ibiza no desconto que ganáramos 0-1. Bueno, un pouco non encaixaba moito aquelo ali e expulsoume por doble amarilla sen protestar. Bueno, vale. Un día un pouco raro. Foron as dúas que tiven. Pero sí que é verdade que é algo que vai mellorando con tempo e que hai que seguir mellorando, e os adestradores non os poden expulsar, e hoxe en día menos porque non podes exercer o teu traballo, a ti contratan para exercelo, entón é un pouco que tú non tes sentido que te podan expulsar. Pinganillo, non? Como o segundo. Sí, pero non é o mesmo. Cada un ten que ocupar o seu espazo e o adestrador ten que estar onde ten que estar. Non o poden expulsar e é algo que ten que estar aí. Sí, aparte un pouco exemplo tamén para os xogadores, non? Sí, bueno, que es todos exemplos, non é que hai tantas cousas no fútbol que eu estou seguro que a Camavinga que outro día o expulsaran tivo que ver ca presión que exerceu o banquillo do Bayern, porque o segundo gol non era falta, porque no terceiro gol houve ali un choque, bueno, como que vas facendo. É complicado. Sí, é complicado. Penso que os adestradores temos que estar ao marxen de todo isto, intentar xestionar as cousas, pero sempre de non dar pé a que poda suceder isto. Sí, temos por aquí que ese ano, creo que na preferente ascende o Barco de Javi Rey. Ti non sei se naquele momento xa coñecías a Javi. Sí, claro que sí. O ano que nos enfrentamos con Nogueira, de feito, ganannos no Barco, dan ali un paso importante, mal non recordo, penso que fora do Urcero no Barco. Apuntaba maneiras. Sí, el había estado no Nogueira antes que a min, e había tamén sido campeón. En primeira autonómica. En primeira autonómica o clube renunciara a ascender. E o ano seguinte cando o adestro eu. E ele aí vai o Barco, creo que fan mitad de tabla en preferente, e despois é cando fan o ascenso a terceira. E penso que despois é cando está na terceira 3 anos máis. Sí. E a ti volvete chamar o Ourense, non? O Ourense Club de Fútbol. Sí, digamos que ali naquele intre cando fun a Luintra, o clube tivo unha transición, empezou a facer as cousas cun novo modelo de apostar pola xente nova, de intentar querer marcar unha dirección clara. A nivel de base, pois era o equipo con máis número de licencias na provincia de Ourense. E tamén tiñades ao juvenil, que era o que ibas a adestrar ti na máxima categoría. En división de honra, que o ascendeu José Antonio. Claro. Unha grandísima, espectacular temporada, máis un pouco eu ascendera de juvenil provincial á Liga Gallega, e aquel ano creo que tiña 13 xogadores de primeiro ano. O ano seguinte, sendo de segundo ano, con Diego, con Torete, ascenden de Liga Galega a Liga Nacional, e o último ano desa xeración con José Antonio de Liga Nacional a división de honra. E o fútbol en Ourense como estaba? Este foi o ano logo que o Club Deportivo Ourense. E aquí o Club Deportivo Ourense xa non está,
estamos en División de Honra Juvenil, o Pabellón de Ourense e o Ponte Ourense. Sí que é verdade que... Aquí era Ponte Ourense logo ainda. Bueno, non era No, Ourense, Ourense, era Ourense Clube de Fútbol, porque foi no ano 2014 o cambio. Sí que é verdade que o estar o pabellón, digamos que dentro da provincia non era sinxelo ter dúas plantillas para poder estar en División de Honra cando nunca había sucedido nos últimos anos. Bueno, sí que cando estuvo o Clube Deportivo Ourense Pabellón Ourense sí que eran capaces de estar os dous e manterse en momentos, noutros non. E despois sí que fomos capaces de incorporar algún xogador dende fora no mercado do Nadal. Dende fora da provincia, dis? Sí. Viñeran Guillermo, porteiro, viñera Califa, viñera Alexis, viñera Andrew, viñera Caio, eses 5 xogadores, e aí o clube, o equipo, de un salto competitivo moi grande e faltáronos, pois non sei, foron 2-3 jornadas para podernos salvar, foi unha pena. Pero sí que é verdade que estes xogadores xa tiñan un obxectivo, un proxecto de recorrido no clube despois o ano seguinte na preferente. Adrián Presas, Albertito Novoa, Martín Torres, Sergio Rodríguez, é que ainda había bo equipo, non? Sí, nese intre no que fomos capaces de equilibrar eses cos outros, o equipo que competiu moi ben. Había moi bo nivel na liga tamén, non? Non sei do Celta, porque andaba por aí. Os galegos... Brais Méndez. Sí, pero os galegos non moi ben esa tempada. Sí, ganou. Martín Torres estaba no Oviedo, non estaba con nós. Estaba indo no Oviedo? Sí, estaba no Oviedo, foi campeón o Oviedo. Non, foi campeón o Racing de Santander, Oviedo, perdeu a Liga o Oviedo na última xornada en Roces. Sí, señor. Era Steven o dianteiro. E no Racing de Santander entrenaba Sexi, que adestrou o Gimnástica de Torrelavega cando nos enfrentamos hai, bueno, pues non sei, foron 3 anos ou así co Arenteiro. O mundo do fútbol é un pano, verdad, Fran? Bueno, non é que sea un pano, pero como nos gusta tanto a todos, conocémonos entre todos, entón parece un pano, pero somos moitos. Sodes. Buah, que esa tempada en División de Honra tamén estaba o Lugo, estaba o Valmiñor, estaba o Londras, Pabellón, Vitoria. E como comentabas iso do Pabellón, que era complicado ter 2 equipos en Ourense, máis complicado incluso a día de hoxe, porque non hai ningún en División de Honra, están todos en Nacional, pero está o Pabellón, a U de Ourense, Ourense CF en Liga Nacional. Como ves a canteira en Ourense? Crees que realmente ten a capacidade de Ourense para ter 4 equipos ao máximo nivel en juveniles? Isto sucede probablemente por non ter un de referente en División de Honra. Digamos que Ourense está un pouco orfo deses referentes. O que consiga pois marcar ese estilete, pois non sei quen vai ser nos próximos anos, pero que haya División de Honra clara, que haya pois os equipos punteiros claros, porque seguro que sempre cunhas referencias todo vai un pouco máis ordenado, por así decirlo. Se ao final hai 5 aquí, 5 elites, 3 en Liga Nacional, pero non eres capaz de poderlle dar aos xogadores de verdadeiro nivel de Ourense a experiencia de División de Honra. Claro, que non sei cal é a sensación que che dá a ti, pero a mí a sensación que me dá desde fora é que como que se está intentando ocupar un sitio, o sitio do primeiro equipo de Ourense, e iso ao final tamén che leva a ter a base o mellor máis forte en División de Honor, non? Se houber un equipo, eso, como antes, o Clube Deportivo Ourense, antes había o Clube Deportivo Ourense, probablemente a referencia na base era o Pabellón. Non creo que teñan que ir unido da mao, pero sí que é verdade que somos unha provincia con moitas posibilidades, pero que con moitas ganas de fútbol, gusta moito o fútbol, pero como que está todo moi dividido, e entón así non é sinxelo. É que hai moitos equipos, mesmo en terceira, hai equipos potentes, moitos equipos. Non é sinxelo. E despois, nesa tempada 2016-2017, ti tes 27 anos só e xa das o salto ao primeiro equipo, danche as chaves do equipo. Como se dá? Porque, bueno, faz ben as cousas a pesar do descenso. Sí. Dos 15 anos atrás, bueno, naquele entón eran 2, 4, 6, 7 anos adestrando na base do clube, máis 5 xogando, ao final conocías. Claro. Bueno, pois como digo, eu ali no clube conocía todo, onde se hinchaban os valores, onde se collía auga, onde se regaba o campo, onde se abría, onde estaban as chaves do vestuario, onde se faltaba unha estaba outra escondida. Sí. E por que te elixiron a ti? Verían cousiñas xa, non? Eso non é unha pregunta para min. Xa. Eso non é unha pregunta para min. Estaba Camilo de presidente. Sí, Camilo que fora tamén o meu compañeiro, e compartiramos capitanía no primeiro equipo anos atrás. Ostras. Fora o presidente. Hubiera tamén hai un cambio
de presidente porque era Plácido, deixou a Camilo. Plácido seguimos axudando moito a todos, e aquel ano tuvo un papel fundamental para que as cousas poderan sair ben, e seguiu tendo. E ademais penso que se complementan moi ben. Por eso o clube está crecendo continuamente, facendo as cousas. O máis difícil, xerou unha identidade, ahora xa todo o mundo sabe o Ourense Clube de Fútbol que tipo de equipo ten, que tipo de adestradores vai ter en primeira federación, e non é sinxelo isto. E acadando pois os obxectivos, e o Galla este ano estou seguro de que sí, que van volver a acadar. E como te acolla aquel plantel? Porque sí que é certo que era un equipo moi novo, pero había xogadores máis maiores, temos apuntados Breogán Pereiro, Pablo Piñeiro, Xuster, que fora compañeiro teu tamén, Calo, Víctor Gallego, bueno, creo que son os que había, nada máis, pero son xente que era máis maior que ti. Michi na portería tamén, David Castro, central. O primeiro, naquele intre eras adestrador, director deportivo, eras, bueno, pues casi todos os que estaban aí estaban porque tamén os fichara. Xa te coñecían ben. Esa lle das esa confianza dende o primeiro momento. Outros xa os había adestrado no juvenil. Acordo que arrancamos a temporada e metía a Albertito, que era juvenil, a xogar moitas veces titular no primeiro equipo. Espectáculo, non era? Facía moi ben. Recordo un partido na Estrada que foi o debut, que empatáramos a 0. A Estrada adestraba Javi, penso que se chamaba, xa xogaba Javichu no Estradense, fixeron un grandísimo partido. Despois sí que é verdade que o mellor eu tamén o expuxen demasiado para dada que tiña, e non é que non tivera a sorte, o equipo non acadou eses resultados dunha maneira tan inmediata. Entón aí sempre o paga un poquinho máis a xente máis nova, non? Probablemente se o Madrid gana 3-1 o Bayern, Thiago Pitar xoga titular na volta, perde un 2, bueno, pois toca, quero dicir, pero isto é o fútbol, é algo natural. Esa está, non é nin por unha cousa nin pola outra. E costounos moito arrancar ese ano, moito, porque había unha presión moi grande. Eu, digamos que decido deixar o Nogueira para intentar ir ao Ourense, para intentar ir dar un paso máis. Acordome perfectamente que na jornada 8, na jornada 9 vamos a Nogueira e perdemos 2-1. E pómonos os últimos, os penúltimos, ou na 8, por aí. O sea, o Nogueira volver a ascender. Mais ou menos, sí. O Nogueira foi e cai, e tamén fixeron un traballo boísimo, que dara prácticamente toda a base do equipo, volver a ascender. Equipo ascensor, o Nogueira. Sí, decíamos cantos anillos tiña, como na NBA. Sí, cuidado. Costounos moito, e gracias á confianza e á axuda de Camilo e de Plácido nos momentos máis difíciles, naquele entón na xornada 9, na xornada na 10 xa non, que xa gañamos. Acórdome da semana 9 á semana 10, ali unha conversa importante. Arrancou o equipo, ganamos os últimos 9 partidos seguidos da primeira volta. Volvou nos costar arrancar a segunda volta e ganamos os últimos 12 da segunda. Era un equipo moi novo. Temos por aquí Brais Pedreira, Ross, Guadir, Califa. Estaba Anderson por aí. Sí, un pouco o clube, o que vos decía, cambiara totalmente o tiro, o modelo, por esa xente nova, por apostar. Era un equipo totalmente tamén de pezas, cada unha dun lugar, e costounos facer equipo, pero unha vez que o fixemos, pois que ganar 12, penso que 5 de Copa de Diputación, que aquel ano tamén ganáramos a Copa, 17 partidos seguidos no fútbol é realmente complicado, penso que o conseguiramos na segunda volta. E te agardabas o boom que tivo Anderson? Na túa primeira aparición aquí en Non Vale Furar dixeras que fora o mellor xogador que adestraches. Sí. Non sei se sigue sendo o mellor. Xa non. Ahora quen é? Pois mira. Haberá moitos. Ahora se só hai que decir un, Carlos Fernández. É o mellor xogador que adestre. Ainda onte galifou. Sí. Que xogou onte. Pero Anderson o primeiro partido de pretemporada xogamos contra o Coruxo, e colleu o balón e fixo tres cousas, e xa dixen, isto é diferente. Outro nivel, isto é un comodín. Para min como adestrador. Está? En Luanda. Ai, sí. Ademais, é un tipo de futbolista que hai pouco. Porque ese dribbling, ese superar, esa capacidade. Como chegou a Ourense? Pois gracias a Camilo. E despois que? Logrades ese ascenso. Primeira tempada e bicar os santos. Sí, despois de non sei cuantísimos anos, penso que 30 anos, e para unha persona como a min, que levaba tantos anos no Ourense Clube de Fútbol e disfrutando tanto de preferente, tentando poder vivilo, e en primeira persoa como adestrador, en un intre no que en Ourense non había referente nas seguintes categorías. Estaba a Unión Deportiva Barradas en terceira división, que levaba tamén facendo moi ben as cousas eses anos.
Para min, pois tamén, pois digo, acórdome ese día no Couto, penso que había 1800, 2000 personas, xogábamos co Gondomar. 29 de maio. 29 de maio, efectivamente. E costounos porque marcaron, eu penso que aos 50 segundos ou os 2 minutos empezou o partido, resbalou ali Xinzo e fixo un penalti. E dixen me gusta Xinzo. E dixen eu, pois empezamos ben. Gol do Gondomar. E despois penso que no 30 ou así, hai unha xogada moi importante que é penalti e expulsión dun xogador do Gondomar. Martín Lamelas falla o penalti. E no segundo tempo, pois Galas un tiro que dixen, pero que faz? Tirando, dá outro, e meteu gol desde 30 metros, para que ves a veces o adestrador e o fútbol. É un clásico, sí. E no minuto 83 Xinzo coxo, que xa non daba, pero non tiñamos moitos cambios, pasámoslo de lateral a dianteiro, dixenlle, bueno, tú deixateme estar por aí. Que xogador Xinzo. E fixo gol no 83, o gol do ascenso. Acórdome aquela carreira, o córner que empezou a correr todo o banquillo, e eu empecé a correr, pero na mitad dixen, ei, que ainda quedan 10 minutos. Entón frenei, seguín, e sí que no momento que precavido, que rematou, bueno, no momento que rematou o partido, pois un dos mellores momentos máis felices da túa vida, dixeches no seu día. Sigue sendo cos amigos, cos compañeros do corpo técnico, cos xogadores. Acórdome perfectamente dos abrazos ca miña nai, co meu pai, ca miña irmá. Bueno, eso era o máximo, cumplir un sono, pero e ademais o significado de facelo despois de tantos anos de percorrido nun clube. Para min ascender a terceira división era como ganar a Champions League. Tal cual. Digo cho totalmente. Só o podo recordar, virme emoción no corpo, porque ainda o sigo sentindo. Foi algo a primeira temporada era o objetivo real era ascender xa. Sí. Mais ou menos sí, non? Así de portas para fora non, pero de portas para dentro, sí. A mí sempre me caracterizou a ambición e a realidad. A ambición. Yo e a Camilo e a directiva tamén. Sí. Ese algo me demostrou o fútbol tamén, que para que sucedan as cousas tes que creer que van suceder, senón non suceden. Eso seguro. E tú non podes transmitir algo no que non crees, nin podes acadar algo no que non crees. Eso total. No fútbol e penso que tamén na vida. Estou de acordo. Ese ano tamén ascende Cultural Areas e o Arenteiro, curiosamente, en playoff. Sí. Nese momento co Estudiantil nos penaltis, e o Cultural Areas, que era un ano que tiña moitos portugueses, que tiña un equipazo. Por diante vosa. Sí, por diante nosa, pero bueno, un equipazo espectacular. Sí, señor. Falabas de que recordabas esos momentos coa túa xente, do staff, incluso, bueno, temos aquí apuntado, nese momento xa estaba Millán contigo, Millán Fernández, que, bueno, foi o teu segundo, foi preparador físico tamén, non? Fixo un pouco de todo contigo. Hai dous Millás, hai o Millán persona con Fran e o Millán profesional. O meu segundo como profesional e tamén como persoa, pois, é dos meus segundos, por así decirlo. O teu mellor amigo casi. Sí, o sea, o meu compañeiro de vida, é a realidade. Pasas máis tempo que a que calquera outra persona, sobre todo nas circunstancias que nos deu a profesión nos últimos anos. Claro. Era o meu compañeiro de equipo. Fomos un día a ver a selección sub-21 a Lugo. Íbamos 5 do equipo. Ele estudaba na Coruña, ele era un pouco máis novo que a min. Digamos que eu tiña máis relación con outros membros do equipo. Estábamos vendo a selección sub-21 que ganou 5-0, recordo contra quen fora. Quen estaba nesa sub-21? Contra Lituania ou así. E nesto, xa era o modelo 4-3-3 e demais. E dixen, hostia, como xoga ese pivote? Se bo, tal. E quen será ese tal? Vindo ali e dizo Millán, ese sí é Ramendi. Tía, mira este como controla, como conoce tal. Non che tiña eu, sí, a mí me gusta mucho tal, entonces los tengo a todos estudiados tal. Entonces yo me quedé con la copla. E fomos pouco a pouco, bueno, pues facendo amistade, moita amistade. Ese equipo caracterizábanos por ter moitas cenas os venres. Entón eso uníanos moito ao grupo de xogadores. Fun o Nogueira, el estaba estudando INEF na Coruña, el viña os venres a adestrar co primeiro equipo. E cando conseguimos adestrar, que xa conseguimos ter un poquinho máis de presuposto para o ano seguinte, por 50 euros e 10 por punto. Falei con il para ver se podía ser se quería ser o meu segundo, o meu preparador físico, que chamaras X como fora, ali facíanos falta unha persona máis. A túa man dereita. Sí, el seguía estudando na Coruña, porque o ano anterior estuvera facendo as prácticas no Fabril. Aí se entrenara logo. Estaba facendo as prácticas. Claro. Entón díxome que sí, e viños todos os xoves no AVE e marchaba os domingos despois do partido, e aí digamos que comenzou a relación
futbolística, voulle chamar, porque non penso que sea laboral, futbolística de Fran e Millán, non Nogueira, pero ese ano que ascendemos aí no Ourense Clube de Fútbol tamén xa estaba Alex. Claro, estábamos Alex Vázquez, ¿no? así, Alex, Millán e eu. Alex tamén era o segundo adestrador, que éramos os tres. Estaba Diego Torete de delegado. Xa empezou Chechu, penso que viñera aquel último partido, xa estaba con nós. E despois nos seguintes anos pues, foronse incorporando máis E con Millán, veste entrenando sin Millán? Ou costache pensarlo? Eu prefiro adestrar con Millán, pero eu son dono do meu camiño, non son dono do camiño de naide ou de ninguén máis na vida. A vida pode dar moitas voltas. Eu o que teño claro é que a Millán desexo o mellor. É que non sei se crees que a evolución futbolística de Millán o mellor ten que ser entrenar por en solitario, ser entrenador el. Bueno, ou non ten por qué. Como te dixen antes, esa pregunta non pero penso que non é para min, conocendo, penso que está a gusto no espacio que ocupa, que tamén é algo que penso que é moi importante nun segundo adestrador. É que ti, por exemplo, ser segundo adestrador, ti como verías? O sea, se estás en, imagínate, full profesional, segunda, primeira, empezas de segundo, bueno, ao final pouca xente o sabe, o este ano puden ser segundo adestrador de primeira división. Sí. E agora podemos saber. Pódese saber. Non se pode saber, pero pero que se sabe é que non o fun. De quen sería? Quen sería? Pois o sea, claro, porque ao final prefires ser primeiro entrenador. Pensei no moito, dudei no moito. Do español. Dudei no moito. Non vou dicir que sí, nin que non a ningún club. É broma. Pero ao final decidín que non. Tampouco tuve moitísimo tempo para decidilo. Claro. Pero porque ahora mesmo eu síntome que son primeiro adestrador. E que quero seguir por este camiño. Despois, co paso dos meses, que as circunstancias máis, botas a vista atrás e dices, se hubiera dito que son moi novo, teño moitísimo que aprender, teño que formarme moito, é unha experiencia espectacular. Tratar con este tipo de xogadores, tamén poden ver como traballas, podes incluso mellor abrirse unha porta ou que alguén que está aí fale ben de ti para abrir outra. Pero tampouco é a miña ambición ao corto plazo, o sea, non sei, as cousas que pase o que teña que pasar, porque eu teño algo que me tranquiliza sempre neste tipo de momentos, que eu sei que fui moi feliz adestrando en primeira autonómica, en terceira división, en preferente, en segunda ref, en primeira ref, en segunda división. Non necesito, para min a felicidade son outras cousas, e intentar buscar esas as cousas tamén xa me demostrou a vida que xa chegan cando teñen que chegar, se chegan, ese non, pois non pasa nada, que os problemas son eses. Pois sí. E despois que chega ese momento de debutar como míster dun primeiro equipo en terceira división, pasas 3 tempadas no Ourense Club de Fútbol, nas que vas dando pasos que cada tempada é mellor. Non sei como recordas ti ese chegar á terceira división, o equipo que tedes, como vai mellorando. Pois que debutamos penso que fora o sábado ás 9:30 na Lomba. 2-2. 9:30 da mañá? Da noite. Da noite, era horario de verao. Bueno. Da mañá sería jodido. 2-1 perdendo, expulsan a Germán, doble amarela. Ao teu Germán. Sí, a Germanciño. Empata Renan, non sei nin como, ali pasou a Virgen aquel día na Lomba por todos os lados, pero no 90 pumos unha falta ali, cai un segundo balón a Renan e mete un golazo pola escuadra, empatamos a 2 e acabamos ali a Coromeales, Millán e eu falando e dicindo eles parecía que iban en moto, non nos vamos movido. Empatamos, pero tela marinera, e o arranque na terceira foi espectacular. Penso que na xornada 8 éramos os segundos. Despois costounos ese momento de que como que xa nos colleron un poquinho tranganillo, nos tuvemos que volver a reinventar, e penso que xa nos rematamos octavos ou novenos. Pero facedes un equipo bestial, o sea, falabas antes unha anécdota de como, porque bueno, chega Gernovo, que despois sería para ti, bueno, capitán xeral, Renan Zanelli, creo que falábamos esa anécdota, contala agora, tamén chega Murilo, Juan Majusta, bueno, Adri Presas, Albertito, no, xa chega estaban. Andrade con Renan. Ajá. No, sí. Non sei.
Sí. Son datos de la preferente. Vamos. Sí, que tampouco son... Primeiro Pablo Andrade e Murilo chega un pouco despois para suplir a Pablo Andrade. Eso é. Ajá. Efectivamente. Murilo é o que sustitúe a Pablo Andrade, que o firma o Rápido de Bouzas de Borja Jiménez. Ajá. Era o xogador Murilo, todo. Sí. Finlandia. E o Rápido xa se levara a Anderson. Nos ascendemos a terceira, non tiñamos Anderson, e levause a Pablo Andrade no mercado do Nadal. E aí chega Murilo para a segunda volta. Claro. Como chega Renan Zaneri? Como convencedes, por exemplo, a Renan para xogar... Que Renan estaba en Holanda, non? Un agente, Non, estaba no Silva. no Silva. No Silva, é verdade. Pero E Pablo Andrade, un agente Claro, intermediario, acórdome que fala comigo, eles estiveran esperando a ter máis categoría, que probablemente era o que lle correspondía, pero bueno, circunstancias do fútbol que é tan complicado. Estamos a nos últimos días do mercado e dicime, oye, hai esta posibilidade de máis. Bueno, falo con Camilo, vemos os xogadores, informámonos dos que xogaron ano anterior contra el no Silva. Tampouco era máis sinxelo, antes había menos medios que agora, porque xa habían competido na terceira galega, entón xa os coñecíamos e sabíamos que eran xogadores que iban a facer diferencia. Pero o punto diferencial foi o Ourense Clube de Fútbol e Estadio do Couto. Ese foi o punto diferencial, porque el viu o Estadio do Couto e sempre me dicía despois Renan, eu con Renan fixen unha amistade tremenda, comeu na miña casa con meus pais, na pandemia o meu pai dicía ido onde Renan, ido onde Murilo, bueno, era unha persona excepcional, é unha persona excepcional. Fuches velo o seu bar en Brasil? Non foi o psicobar, infórmame, sí, invitoume moitas ocasións, pero ainda non fui. Onde? En Sao... No, non en Sao Paulo, que sí. Eu penso que ele é de Sao Paulo, dun barrio de Sao Paulo, se mal non recordo. E díxome, despois falando con ele, eu dixen, bueno, vou Orense, como decía, vou a Orense porque por lo menos vi video e dije, con este video aún me puede fichar alguien en este estadio. E así foi, máis adiante. En la grela, allí no, saque de banda, tal cual, allí no, e el que me ve el video ya dice, este donde juega. Aquí en este estadio aún puedo engañar. A nave de familia de fondo na grela, que sabes? Sí, pero eu que decía, pero son así as cousas, ao final... O sea, axudou moito o cambio de nome, situar que non sexa Ponte Ourense e o Estadio do Couto, optar a este tipo de xogador xogar no Estadio do Couto. Era ao final un dos templos do fútbol gallego, evidentemente, pero na terceira era un dos mellores campos. É un xogador que é novo, que está nese momento de crecer ou demais, pois xogar no Couto sempre é un factor diferencial. Claro. Que ainda así era un xogador quizás de outra categoría, Renan Zanelli. Sí. Hostia, que pensar en Renan Zanelli en terceira, tiña que non é a terceira de hoxendía. Tiña máis nivel que a categoría. E Pablo Andrade tamén. Para nós foi pois un luxo o poder telo, pero a maiores ten un mérito moi grande porque el xa viña de xogar en Primeira División, RTV, viña de ascender. Con Frenkie de Jong. Sí, pero a mentalidade que penso que tamén tivemos mérito o corpo técnico, pero el, porque foi o que fixo, de ir ao barro. Renan, cando estábamos 0-1, bueno, nos éramos un equipo que nos caracterizábamos moito. Guerrilleiros, Nos estábamos 0-1, os 3 puntos estaban, viñan po taller. O sea, cholismo, Fran. Justismo. Bueno, naquel entón, pois era un dos puntos fortes do equipo, porque non tiñamos xogadores diferenciais arriba, rápido, non sei que. Bueno, pois cada un ten que buscar a súa maneira, é todo o que vai. Eu, como digo eu, de ir acadando os puntos para poder chegar aos obxectivos. Todos queríamos xogar moi ben, pero éramos un equipo que facíamos ben as cousas, tácticamente moi disciplinado. E Renan, cando había que ir ao barro, se o xogador máis técnico, máis non sei que, vai ao barro como primeiro, o resto do equipo que vai facer. E penso que ese era un dos nosos puntos fortes, e se están aí os números seguro dos goles en contra das 3 temporadas. Sí. Como axuda iso tamén, é un dos xogadores que ten que tirar do vestuario, porque se tiver outra atitude máis pasota ou máis eu estou aquí, son un crack. Tiña algo moi importante, que tiña ambición. E non estaba no Ourense Clube de Fútbol para votar, estar no Ourense Clube de Fútbol, tiña un salario maravilloso, que ben se vive en Ourense. El estaba ali para facer ben as cousas, para crecer. E na vida non é o mesmo cando tes as cousas que cando as queres ter. Penso que é algo que nos diferenciou os que formábamos como corpo técnico e os que formábamos como xogadores. E outro gran xogador do que falabas hai uns anos en ese Lería Furar era Germán Nóvoa, que agora está na Ponfe, e decías que era ao que levarías sempre a calquer equipo. Sí. Non sei se o sigues pensando, se volverás a toparte con el. Sigo pensando, ya me volvo a topar con el. Germán, bueno, seguro que xa o intentaches. Seguro. Germán é pois ese tipo de xogador que todo adestrador quere ter. Porque a maiores de futbolísticamente o defensa máis moderno, máis completo que hai,
eu que vin esa progresión de cando chegou de Barbadás, viña do pabellón, o mellor pois con moitas situacións nas que tiña que crecer e mellorar, e tamén a mentalidade, porque é tan boa persona que tiña que desarrollar unha mentalidade moito máis competitiva, gestionar moito mellor as situacións de cando non me saen as cousas, as situacións de cando me encontro en malas dinámicas de resultados do equipo, cando se poñen que as cousas non salen, porque a veces no fútbol as cousas non salen, como teño que mellorar, como teño que desarrollar a resiliencia, ser cada vez máis forte. El foi crecendo moito, e nós fomos crecendo da mao con el, entre todos, pois ir acadando cada vez, parecía como que ibas desbloqueando fases do videoxogo. Chegar a full profesional. Mira onde chegou, xa, porque é moi importante na Ponfe. Bueno, este ano non xogou no full profesional por circunstancias. Xa. Pero vamos ver. Tamén te xa, tu 28 ainda. No, os anos xa pasan, pero as condicións tenas todas. O que necesita é que alguén aposte por el, ou il estar nun equipo que o faga ascender. Correcto. No momento que chegue, pois despois hai ese embudo aí onde esas outras cousas que tamén importan a nivel de mentalidade, de presión e demais, sabelo gestionar para poder ese rendemento que deu en todos os lados dalo, pero non teño ninguna dúbida con el. Seguro. Porque a realidade que me demostrou que cada reto que se lle vai pondo no seu camiño co vai acadando. Totalmente. Ano seguinte, 18-19, xa quedades sextos. Aí completando equipo. Aí non xogamos o playoff, penso que por un gol. Sí. Tamén foi un ano ao principio complicado. Rematamos con 9 victorias seguidas. Sí. E un gol en contra nesos 9 partidos. Acórdome que imagínate, aí corría todo Cristo. Ata Tomás Abelleira e Iago Beceiro. Tomás en novembro deixou o equipo. Xa. E Iago Beceiro corría. E se non corría non xogaba. Eran buenísimos os dous. Como era ter así... Buenísimos. Tomás esa arrancada, ese frena acelera que tiña, espectacular. É curioso porque moitísima xente que ven aquí, cando lle preguntamos a algún xogador destes que non chegou e tal, pero que foi dos mellores que se cruzaron, moita xente di Tomás Abelleira. Tomás era un grandísimo chaval, unha grandísima persona, a min demostrou en unha situación que o mellor non era máis favorable para el, e tiña un talento diferencial. Igual que Iago era tamén, pois cando eso que vos dixen de Anderson, con Iago mismo. Sí, Iago era para ser profesional. Conseguimos recuperalo. O primeiro ano veu en xaneiro nunha situación moi complicada, facemos un traballo con el, sacaba moi ben o mes de maio, e ese ano seguinte conseguimos recuperalo. Recordo que tivo moi mala sorte despois de xogar en Somozas, ganáramos 0-2, romper o aductor, unha lesión que lle fixera ter que parar 2-3 meses no momento aí cando en novembro se poñen os xogadores moi ben. E despois pois tentar de acabar, e axudounos moito nos últimos partidos. De feito ganamos en Paio Saco na penúltima jornada 1-2 no 86, gol de Iago Beceiro. Na antepenúltima co Silva ganamos 2-0, Iago Beceiro xera un penalti no último minuto do primeiro tempo, tira o Renan en tono de descanso e dicime que o cambie. Como traballas con este tipo de futbolista que son así, digamos, máis talentosos? O sea, traballas diferente según o tipo de xogador? Sí, claro. É que non todos somos iguales. Non o podes tratar igual que outro. No, para traballar con el non tens que traballar dende Fran, tens que traballar dende como ve as cousas Iago, de como é Iago. Quen di Iago di calquera xogador deste. Di calquera xogador que é diferente, que tivemos moitos na nosa trayectoria. E aí teño tamén o número 1, que Millán neso é o número 1. Millán, unha das súas principales características personales é ser moi empático ca xente, e intentar comprender a todo o mundo, e digamos que a xente ten a comprender menos a ese tipo, algunhas personas, pois esas personas son as que Millán máis quere comprender. Entón, por eso penso que hai moitísimos xogadores que con nós deron un rendimiento que non foron capaces de dar noutros hábitats. E o mellor, claro, gracias ao segundo entrenador, porque o mellor o primeiro entrenador, ti como primeiro entrenador non podes ter certa relación con un xogador que si pode o segundo, non? Sí que podes. Sí que podes. Os xogadores é moi importante que sintanse crees neles. O que vos dixen antes, se crees, crees, se non crees, non crees, podes dicir misa, tello que transmitir e tello que demostrar. E sí que é verdade que a mí tamén cando se me meten os cascos que un salga pa diante casi sempre me saliu que saliu. Entón, pois
vou intentar seguir facendo así e acertando nos que aposto por eles. Sí. Eses anos tamén hai como un cambio no Ourense Club de Fútbol. Dá má sensación que tirades moito incluso de canteiras boas, como a do Celta. Hai un xogador aquí que temos apuntado que é Martín Fuentes. E Juanma Justo. Juanma Justo, correcto. Pero sí. Martín, eu polo que me din, era un pedazo de futbolista brutal e que non tivo toda a sorte do mundo cas lesións, non? Ou que follo de Martín? Sí, que rompeu o cruzado, que logo tuvo moitos problemas de isquios e demais, entón ven con nos concedido. Moi importante contigo. Costalle ao primeiro ano tamén veu nese tramo final. Aí costoulle, xa acabou xogando un poquinho e o ano seguinte pois salle ele Juanma no centro do campo, pois é que era un centro de campo moderno do fútbol de hoxe en día, ritmo, fútbol, non perdían un balón, facían os recorridos defensivos ou as mobilidades ofensivas. Bueno, e ademais eran mellores amigos. Entón, sí, claro. Eso tamén influe no centro do campo. E estaba por aí, quen estaba? Estaba Robert, o segundo de Claudio Giraldez, agora mesmo, non? Que fichou polo Ourense tamén naquela época. Viña do Compos, non? Do Compos, de perder o ascenso na última eliminatoria co Salamanca, en San Lázaro. Eu estive vendo aquel partido con Alex. Ajá. Daquel Compos pois firmamos a Tomás e a Robert. Robert xa o controlábamos tamén do Choco, que fixera unha grandísima temporada. Acórdome de haber ido un miércoles á noite con Plácido ver a final da Copa Diputación de Pontevedra a Illa da Arousa, e ganaran 1-2 gol de Robert. Entón eu xa me quedara ca copla do Robert, que me gustaba. Acórdome de reunirme con el en Patos para intentar convencelo de que viñeron da nós. Ao final decidiu vir e axudounos moitísimo tamén aquel ano. Empezábamos xogando con unha estrutura, despois xogábamos con outra, no momento no que o equipo encaixou, pois foi nese tramo da segunda volta onde pois fixamos algo tan difícil na terceira, aquela terceira, como que na última xornada recibíamos o Compos, que xa estaba clasificado por playoff, ganamos 1-0 no 86, gol de Rally Cabral a pase de Robert, unha filtrada moi boa. Pero o Alondras ganou no campo do Bergantiños, que xa era subcampeón. Habíamos ganado en Alondras nós, se mal non recordo, 0-1, gol de Pablo Pérez, e eles habíamos ganado 1-2 aquí, precisamente gol de Germán. Tes boa memoria. Sí. Entón íbamos ao golaverax general, e penso que no golaverax general nos ganaba o Alondras, e por eso non xogamos playoff, porque naquele intre penso que era hasta o... No, era os 4 primeiros. Xogaban playoff e nós fomos quintos, se mal non recordo ese anos. Temos sextos apuntado. Pois penso que está mal. Revisade, pero que fomos quintos. Pode ser. Era complicado tamén daquela, era dura a terceira, Sí. E como era, cal era o punto forte, dirías ti, do teu Ourense Club de Fútbol daquela época? Era un equipo moi competitivo, que se adaptaba cada semana e que era moi completo. Cando tiñábamos que xogar, xogábamos. Cando tiñamos que defender, defendíamos. Cando íbamos a un campo de sintético e había que facer o que había que facer, facíámolo. Entón, ao final, eso penso que na terceira, en esas categorías, que en todas as categorías, o que ten capacidade de adaptación, como digo eu, sabe bailar en calquer lugar, pois sempre vai estar en calquer festa ben. É o que recordo dese equipo, que había partidos que de levar máis iniciativa, outros que se mostraba máis como un equipo correoso, máis defensivo e tal. Claro. Ao final, eso é o que che dá tamén un pouco... É difícil eso por un entrenador, non? Ou é un orgullo, porque ao final queres decir que eres capaz de que o teu equipo transmita o que tú queres para cada plan de partido. Entón, ao final, ese penso que é importante como adestrador axudales. E se despois ainda encima sale, cada vez creen máis, podelle contar o que queiras, pero ganando é todo moito máis sinxelo. Tienes máis logo de mirar os rivales ou de mirar porque hai algún entrenador, non sei, o mellor que di, bueno, pues vamos a xogar así, dame igual o rival, vamos a facer isto, tal. O que máis miro é o meu, porque o meu xoga 38 días sempre no vídeo, ou dun lado ou do outro, e o outro xoga 2. Entón o máis importante é o meu, pero, o sea, quero dicir, eu teño que saber o que me enfrento, e teño que adaptar, e ter en conta o contexto do partido, dentro das miñas ideas, adaptarme ás que me vai propor o rival. Nós somos algo, nós temos un modelo, nós sentímonos algo como equipo, e iso que ten que construir todos os equipos, porque tú se non eres algo non podes ter un sentido de pertenencia. Se non tes unha identidade como equipo, penso que é o peor que pode ter un equipo. Que pensas un equipo que non digas, hostia, este equipo non ten identidade. E ti poderías cambiar radicalmente a túa forma de entrenar, o sea, a forma no que xoga o teu equipo en función de se é un equipo ou outro. Sí.
Sí. Totalmente. Podo che dicir. Xa fixeches. Guardiola andaría feito eu eso, por exemplo. ascendín Xa. de primeira regional a preferente xogando 4-3-3, ascendín de preferente a terceira xogando 4-4-2 en rombo, ascendín de terceira a segunda ref xogando 5-2-1-2, ascendín de segunda ref a primeira ref xogando 4-4-2. Ese 5-2-1-2 do Arenteiro, Sí, o do Ourense Clube de Fútbol o ano anterior que perdimos o ascenso en Balaidos na única final da historia do fútbol que empatamos E non serviu. e non houve nin prórroga, pero perdimos. Correcto. Falaremos agora dese momento porque, bueno, antes imos falar de que esa tempada 18-19 xogades por primeira vez un derbi, porque está a U de Ourense en terceira. Como recordas aqueles dos partidos no Couto? 0-0 na primeira volta e un 0 para 0-0, para os jornada vermellos. 3, se mal non recordo, diluvio universal, suspendido no descanso. Reanudouse, se mal non recordo de memoria, un 6 de decembro ás 12 da mañá. Un 8 de decembro, empatábamos a ceros. Tuvo Edu Otero ali unha moi clara que parou Pato, penso que esa era, no Mao a Mao. En a segunda volta foi un día moi triste para mí, falleceu un tío meu, o meu tío José Antonio, un futbolero tremendo. Tiñamos 12 xogadores para afrontar aquel partido. Debutou un rapaciño de 16 anos, Civile. Non fixemos la alineación indebida por 4 días, porque penso que é de final de decembro. Hostia. Con 15 anos, era do 4 de decembro e era juvenil de primer ano, ainda cumplir os 16. Eso es. Era cadete ou juvenil de primeiro? Era juvenil xa. Na 18-19 era juvenil. E onde está Civile? Onde está Civile agora? No Velle, creo eu, sí. É porque Civile, o sea, destacaba moito porque, joder, habría máis xogadores máis maiores. Porque se tiñas 10 e tiñas que encontrar un para facer o 11, tiñas que mirar na canteira cal puñas ponce. Era xuvenil de primeiro ano, non? Sí, pero competía moi ben. Era moi agresivo. Viña a adestrar con nós e non se achicaba. Hostia, eso é un chaval de 15 anos. E non llo dixen hasta aquel día unha hora antes, porque se yo digo 2 días antes, Dios mío, colle unha gastroenteritis que non me aparece ao campo. Ostras, entón dixen, non, nade se lle ocurra que se entere o Civile de que vai xogar. Claro. Que non lle teña moito tempo como cando vas ao dentista. Vas me pinchar, veña, dalle. A mí pasábame cando me iban vacunar, non me decían nada meus pais. Despois chegaba ali e tiña que asumir. Os chavales foi rollo, de repente conectar que aquel partido daba a Galega precisamente. Co campo cheo. Imagínate. O compañeiro teu a temporada pasada ver que estaba sendo titular. Imagínate eso para os chavales. Home, ídolo local, Civil. Gracias a Fran Justo. No, gracias a él. Eu sempre digo que os adestradores o que facemos é polos, pero os que teñen todo o mérito son eles. Claro. E bueno, como ves a rivalidade esa de Ourense Club de Fútbol e Pois ao principio unha novedade moi grande, porque como nunca se había dado de tal maneira, pois moi intensa, con moita paixón. Ya a medida que vas pasando no tempo, como que vas normalizando máis, e ese grado de tensión baixa. Notáchelo a ti moito, sendo sempre, estando sempre nun lado. Sí, pero que eu estando no outro lado non desexaba que a Unión Deportiva Ourense non acadara os seus obxectivos, que non crecera como clube. Ahora evidentemente estou dende fora e o único que desexo é que a Unión Deportiva Ourense ascenda a Primeira Federación, sería a persona máis feliz do mundo, que o Ourense Clube de Fútbol se manteña en Primeira Federación e que o Gallá todos os equipos podan acadar os seus obxectivos na cidade e na provincia. Íamos te preguntar si crees que vai salvarse Ourense Clube de Fútbol e si vai ascender Penso que sí, que se vai salvar o Ourense Clube de Fútbol. Penso que a Unión Deportiva Ourense ten posibilidades de ascender a Primeira Federación e que vai ser un rival moi complicado. Hai que felicitalos, están facendo un grandísimo ano. E que cuidado co Couto ahora no playoff, co bo tempo, se son capaces de meterse terceiros que teñen o factor campo en algunha eliminatoria ou incluso poden o ter nas dúas, penso que ten as opcións, porque ademais é un equipo que se ve que está todo encaixado, que vai, que corren todos, que suman todos, que bueno, isto non é sinxelo que se dé no fútbol, están nese momento no que parece que todo flúe. Felicitar a Borja, felicitar a todo o corpo técnico, felicitar a directiva, felicitar aos xogadores. Eu alegro-me, eu allá na provincia de Ourense, os ourenses todos estén o máis arriba posible e os equipos dos outros ayuntamientos tamén. Ti que preferías? Un club deportivo Ourense ou dous equipos con maior? O Clube Deportivo Ourense.
Temos, bueno, O sea, corteite, Fran. Ojalá o Club Deportivo Ourense, eu era neno e iba a ver os domingos o Club Deportivo Ourense. A miña nai estaba estudando unha oposición, algún día, como o meu pai traballaba o domingo pola tarde, ela tiña que estudar e non me podía levar, eu quedaba moi triste na casa e decíame, tranquilo Fran, cando aprobe vamos ir todos os domingos. E se foi? Aprobou 4 e despois fomos moito a ver a Club Deportivo Ourense, co meu pai a ver o Club Deportivo Ourense. Meu pai xogou no Atlético Ourense, debutou no Club Deportivo Ourense. Ao final era o referente de todos. Eu fun ese neno, claro, que me criei os domingos ás 12 co sonido do Plus e viña o 3x3 afora do pabillón dos Remedios porque era o partido que daban de segunda división de Club Deportivo Ourense. Para min foi moi triste. Eu fun sendo un neno no autobús a Barreiro, ganamos 2-3, gol de Rubén Durán para meternos no playoff, perdeuse o ascenso en Hospitalet. Eu era un neno que soñaba co Club Deportivo Ourense, era o meu total referente. Entón, pois como che vou dicir que non quería a Club Deportivo Ourense? E por eso tamén sei que a xente do Ourense Club de Fútbol quería a Club Deportivo Ourense, porque eu era, e a mí nadie me vai dicir o que eu quería, o que eu sentía ou o que sinto pro Club Deportivo Ourense. E o que lle vou contar ao meu neno cando crezca do Club Deportivo Ourense que había na súa cidade. Sí, señor. E crees que algún día volverá a haber algo así? Porque, a ver, ao final todo pasa, supoño, porque se fusionen outra vez os dous equipos, non? Para que sucederá algo así, imagino. Eu deseo que o Gallá haya un clube ou dous clubes. O Gallá, Ourense volva a estar no fútbol profesional, volva a estar no mapa, volva a ser referente. Eu estou moi orgulloso de decir que son de Ourense en todos os lados onde vou, super orgulloso e super feliz, e identifícome moito con todo o que fixemos en Ourense e o que estamos a facer. Pero o Gallá poñamos a Ourense no mapa do fútbol profesional, porque penso que como provincia temos capacidade. É que eu creo que, antes, o sea, era das provincias con máis futboleros e máis tal, non? O Club Deportivo Ourense, ao final. E sigue o sendo, porque senón a ver que provincia ha tenido tantos equipos con masa social, con apoios, co difícil que está o seu fútbol. Temos unha pregunta aquí de varias persoas, de feito. Unha é David _de 2306 que di: voltarías a adestrar a Ourense Club de Fútbol ou a UD Ourense se tiveras opcións? E enlazo con a de Rubén Algón que di: gustaríache adestrar a UD Ourense? Estas son delicadas, Fran. Non son delicadas. Son de mollarse. Eu sempre digo, esa ponte cando toque cruzala. Entón, eso que non te vas a mollar, entón, se me chaman, pois nese momento, entendendo as circunstancias, pois evidentemente estou aberto. Eu son un profesional do fútbol. Traballei en moitas provincias, en moitos lugares lonxe da miña casa. Como non me vai a apaixoar poder traballar na miña provincia defendendo un equipo da miña provincia? Eso eu penso que... Penso non, é que eu xa o vivín. Eu adestrei e convertirme en adestrador que podía agora dedicarse a isto, adestrando algo que sintes, que é teu, que é a túa provincia, como me sucedeu no Ourense Club de Fútbol ou no Arenteiro. E iso é algo moi especial. Eu, para min, poder xa non che digo un Ourense, volver a adestrar en Galicia no curto plazo é algo que ten un valor añadido. É unha pregunta que temos. Todos somos, ou o fútbol galego é o noso, estamos moi orgullosos do noso fútbol galego e seguimos todo o fútbol galego e alegrámonos dos éxitos do fútbol galego. E isto extrapolado á miña provincia, pois moito máis. Entón, o que estou é aberto a poder traballar en calquer clube, pero en Galicia, na miña provincia, pois imagínate. Claro. Pues, fiado con esto de volver a entrenar en Galicia, pregúntanos Rubén Fernández Dorado si volverías a un equipo presidido por Saqués. Ainda non chegamos. Ainda non chegamos a Saqués. Hostia. No, vamos a pasar polo último ano no Ourense Club de Fútbol, que foi ese ano do COVID, 19-20, falabas antes desa final. Tedes un auténtico... Vou contestar, porque senón despois va a parecer que me ha dixo que tuve moito tempo por pensar. Sí. Por que está aquí? No, é porque, non sei, porque quería enlazala co... Sí. Dependería o contexto. Se profesionalmente considero que o paso adecuado, volvería a adestrar nun equipo presidido por Tino Saqués. A pesar de poder salir triturado. Podería salir triturado ou non. Ou non. O sea, quero dicir, eu con Tino tive en relación despois do cese.
vémonos e saludámonos despois do cese. Eu son un profesional, eu son unha persona, eu dixen vos que intento sempre porme no lugar das outras personas. Eu a ti non teño que estar moi agradecido. Poucas persoas houberan apostado por un rapaz de 33 anos que viña de segunda federación, que viña a entrenar en segunda Levín, que viña a entrenar en primeira regional, para concederlle o seu clube en segunda división. Despois outro tema é que este de acordo con que me tivera que cesar. Eso é outro tema. Pero como eu na vida quero ver máis o positivo que o negativo, eu a Tino estou agradecido por haberme dado a oportunidade naquele entón que me abriu moitas portas, aquela oportunidade. Que despois pois me hubiera gustado que fora de outra maneira. Evidentemente, tamén sería un demagogo ou un falso se non o dixese. Bueno, eso sabía o que había tamén con Tino. Pero eu, entendendo o que había, nadie me puso unha pistola na cabeza para ir. Decidín ir eu. Entón, se volve a dar a situación, valorarei as circunstancias e considerarei se o que creo que é máis adecuado ou non, pero non podo decir un non pechado ni moitísimo menos. Indagaremos máis despois na época Lugo e nesa decisión que ten cousilla, ten chicha. O ano Covid, 19-20, auténtico equipazo. Ese ano estades man a man todo o ano co Compos de Iago Iglesias, feito hai aí esa rivalidade, creada incluso por nós, de Iago Iglesias contra Fran Justo, tal, porque era desos dous novos, bueno. Como foi esa tempada, Fran? Porque pois mira, esa temporada baixamos o presuposto. O objetivo era facer un bo ano, pelexar por estar arriba. Pero dende o principio arrancou todo moi ben. Encaixamos todo, era o cuarto ano, había xogadores que era o seu terceiro ano en terceiras, había moitos mecanismos, o equipo xa tiña un modelo moi claro, e a ese modelo ali facíame falta un pouquiño máis rápido, ali facíame falta un pouquiño con mellor salida de balón, aí facíame falta un pouquiño tal. Un dianteiro tamén. Entón, como que llevas dando forma, cando podes estar un equipo 3 anos e que hai un traballo, hai unha vantaxa moi grande, moi grande. E se neses 3 anos podes influir na planificación do equipo e ainda encima tes xente que traballa, que sabes como traballa, que cada traballo vai sumar, cada semana vai sumar, pois chegas a ese ano e penso que tiñamos identificado no que tiñamos que mellorar, o perfil de xogador que rendía connosco, e tamén o haber baixado o presuposto fíxenos ir a un mercado de xogadores con capacidade pero con ambición, que non habían feito, que os mellores partidos da súa vida ainda estiveran por xogarse, que non souberan xogado. Por exemplo? Pois por exemplo Adri Castro, por exemplo Sergio Barcia, por exemplo Pibe sí que había debutado no Betis, pero digamos que estaba nun momento totalmente de decadencia. Entón era o momento ideal para facer ese punto de inflexión, que era eses perfiles de xogadores. Pibe, ese de que vos decía antes, ese que eu penso que a min que se me dá ben, que eu sabía que eu iba a levantar a Pibe. Eu podo chamar ahora a Pibe que non sona un tono o teléfono que se me colle. A mellor cobranche bastante. Onde está? En Azerbaiyán? En Kazajistán. En Kazajistán. Yo que digo, non, que despois van quedando as relaciones cas persoas. E despois, bueno, crees que se foi injusto? Porque foi un ano moi diferente, parase todo despois de que vos creo que caedes, non? Contra o Silva e se chegades a gañar, creo que unha semana despois. No, estábamos a un punto do Compos. O Compos pola mañá perdeu en Lugo 2-0, goles de Morais co Lugo B, e nós xogábamos a tarde na casa co Silva. A semana anterior xogábamos nas Pontes para ser líderes, e non conseguiste, porque o Compos perdeu na casa 0-1 ca Unión Deportiva Ourense, gol de Rubén Arce. 2-2 no 91, Alex Cabarcos márcanos un golazo de falta nas Pontes, empata a 2, é un partido que estábamos ganando un 2. Acórdome dese gol, de feito. Estaba Carlos López, que fixera o primeiro gol. Sí, señor. E nos marcaran Pibe e Adri Castro. Xogábamos pola tarde para ser líderes. Marcamos gol, 1-0 no 70, Adri Castro, un gol legal, anuláronolo. Marcos Gómez, no único disparo a porta aquel día o Silva, fixo un golazo pola... Pegaba mal, sí, Marcos Gómez. Un espectáculo pola escuadra. Xogábamos en Villalba, para nos xogábamos sábado, ademais, se ganábamos, xa nos puñamos onde queríamos. Quedaban 10 partidos, quedaban nos 6 na casa, 4 fora. Dos 8 primeiros clasificados creo que só nos quedaba xogar co Compos. E o Compos quedabanlle 6 fora, 4 na casa, e quedaba xogar creo que con 3 ou 4 dos primeiros 5. Que houbera pasado? Non o sei. Nunca saberemos. Se foi xusto, é que non creo que se poda
decir se foi xusto ou non, excepcional, porque era unha situación na que había que tomar algún tipo de decisión. En todos os tipos de decisións, algúns iban a salir máis beneficiados, outros iban a salir máis perjudicados. Que houbera cambiado? Pois polo menos dar prórroga. Pode Xa. ser. Xa, polo menos ter que ganar o partido. Non a 90 minutos con empate e nin prórroga. Xa. Porque tiñan un punto máis, pois tuveran 10. Xa. Os tuveran 6. Vale, pero é difícil de xestionar porque ademais que nós tiñamos a sensación de igual eles tamén, Sí, sí. pero eu De que podo estamos falar desde o meu mellores. prisma de que íbamos ser campeóns. Claro. Tiñamos esa sensación dentro do vestuario. Entón, despois foi o playoff, a nivel mental houve que facelo. Tuvemos un partido moi complicado co Arousa na Collado, semifinal, cun equipazo tamén. Sí, sí. Estaba Robert nese Arousa, estaba Pedro García, estaba, bueno, Xogadores que pasaron por estas mans. Sí, moita Rafa Saez, adestrabo. Conseguimos ganar 2-1 na semifinal e temos a final. Fixemos un golazo no primeiro tempo. Murilo para Adri Castro. Pómonos 0-1 e no 80 de penalti. Sí. Empatáronos. E tiña a sensación de que se non era de penalti non nos daban feito gol. Estábamos aí, estábamos tocando carmaos por primeira vez na historia do clube. Ademais, aquel ano era a segunda B. Era a a segunda cuarta B, categoría, sí. era a terceira ascender a segunda B, que nunca Mira. se había conseguido na historia do clube, e que cerquiña. Podesme dicir, e como foi aquelo? Foi o día máis triste da túa trayectoria? Eu penso que a palabra non é triste. A ver, era un orgullo, ao final está aí tamén, supoño. Porque era como felicidade, orgullo, conciencia. Fixemos un partidazo na final, metimos un golazo, empataronos de penalti. Quitarse o sombreiro cos rapaces, quitarse o sombreiro, pero era como un pouco frustración de pensar que che correspondía e non conseguilo. Esa imaxe mítica no Sí. túnel, Iago Iglesias consolándote, ti... Bueno, Sí, estaba- Que che dicía el? Podes saber, recórdalo. Que el, pues que ya había pasado os anteriores, eu penso que levaba non sei quantas. Sí, é verdade, 3 anos. dixo aquí, Playoff para e penso que me decía eso, naquel intre pois podedes pensar que ou imaginar que me dixera eso, pois moi ben, pero o que quería era o que quería. Xa, E non o tiña, non? E acórdome no momento que salín de Balaídos, estaban os meus amigos, estaba a miña familia e foi un momento emocionante Tamén, moi, non? O sea, moi emocionante. Pero é que eso é a vida, e eso é o fútbol. Baixar Sí, sí. a cabeza, digerilo e seguir. E aí nese momento ti pensabas que podía ser un punto final. Sí. Cando perdes, xa diste... Sí, porque como que podía ser o final dunha etapa. Porque penso que todas as etapas teñen un principio e un final. Sentíselo así. Esa enerxía e esa ilusión que tiña para comezar esa temporada non a tiña para comezar a siguiente. Xa. A enerxía é limitada, non é ilimitada, é como as baterías dos móviles. E se non a tes cargada, o móvil non encende. E penso que isto nos adestradores é moi importante. E tiña que ser honesto e honrado comigo mismo. Para ser e para facerte necesitas salir da zona de confort. Por eso, bueno, pois é difícil. E máis cando levan nela tantos anos. Claro. Pero tomamos a decisión de sair. Tomas a decisión e chega o Carballiño, chega o Arenteiro e chega o principio do polvo mecánico, histórico, non sei como por que escolleches o Arenteiro, o sea, ofrecíache un proxecto Mira, tamén. eu cando era xogador, ir a Espiñedo era algo diferente. Home. Un campo con aura. Ambiente, sentía, ya había ruido, de aficionado ir a Espiñedo era diferente. Cando pelexei co Nogueira, pelexei a Liga Cuarenteiro, que entrenaba Miki. Son bravos, Estábamos a 8 puntos, penso, faltando 9 partidos, e tiñamos que ir ao Espiñedo. Eu sempre lle decía ao vestuario do Nogueira, estamos a 5. Estamos a 5, entón o único que teñen é que empatar un partidiño, xa estamos aí que xa se cagan. Estamos a 5, e eles, non, isto estamos a 8. Estamos a 5, porque en Espiñedo vamos a ganar. Estamos a 5. Por qué? Porque sabía que íbamos a ganar. Estamos a 5. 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 Empataron un antes de ir ao Espiñedo. Xa está. O día que fallen un partido somos campeóns. O día que fallen un partido somos campeóns. Na mentre fomos ao Espiñedo. No Espiñedo tiñamos unha mentalidade, tiñamos tan claro que íbamos a ganar e ganamos 0-1. Coñecía, gustábache ese campo, non? Sí, estaba en ese campo. Despois
Acórdame que perderan en Covadonga e nos ganarábamos e foi cando nos pusemos líderes e despois fomos ser campeóns. Pois un pouco eso que lle faz visualizar ou imaginar e demais, pois tal cual, manifestar. Sí, sucedeu, porque para que as cousas pasen. Sí. E cando deixo Nogueira, o ano seguinte volvemos a enfrentar na preferente, tiña a ilusión de que me chamara o Arenteiro, porque a min ilusionábame moito poder ser adestrador local en Espiñedo. De vivilo como un neno que lle gusta o fútbol e que vai a Espiñedo e que sinta algo diferente. Sí. E foi a primeira vez esta que tuveches a oportunidade. Sí. Despois estuve en Ourense, pelexamos o ascenso outra vez co Arenteiro, iba todos os domingos a Arenteiro a ver o Arenteiro, porque se nos xogábamos o sábado, o domingo iba a ver o Arenteiro. Claro. Seguía alimentando esa lenda do Espiñedo pa Fran cada día que iba ali. E deuse a oportunidade de poder ser local no Arenteiro en terceira división. Con equipazo. Un equipo tremendo, Fran. E levas a moitos do Ourense Club de Fútbol. Tiñamos o mesmo presuposto que o ano anterior. O mesmo. A mí encantábame ese equipo. O mesmo, pero sí que tiñamos un coñecemento do mercado de levar 3 anos na terceira división e deses perfiles de xogadores que tiñamos un pouco claros o que tiñamos que ir para tentar de que sairen as cousas ben. E a isto añadimoslle pois cousas como Alex Fernández, Saeche 11 de memoria prácticamente de Arenteiro, non? Sí que me pode sair de memoria. Diego García, Víctor Eimil, Germán, Portela, Manu Mariña, Álvaro Naveira, Renan Zanelli, Alex Fernández. Despois había aí a media punta estaba repartida para Adrián Presas ou Marquitos. Empezou Marquitos, despois Adri e rematou Marquitos outra vez, e arriba Javi Pazos e Sila. Que equipazo, Sí, temos a Arce tamén entraba por aí. Sí, Rubén Arce xogaba de carrilero dereito, Germán Pérez, Martín Torres, Ángel, non me quero olvidar de esquecer de ninguén, pero Paul, Johnny, tiñamos chegan o segundo ano, Ángel era o porteiro suplente. Paul Bueso. No. Adrián Paul, que adestrar anos atrás na división de honra en Ourense. Ajá. Este ano a terceira estaba organizado en 2 subgrupos, non? Grupo Sur e Grupo Norte. Foi o ano post-Covid, pero aínda era a terceira división, non era a terceira refera a cuarta categoría do fútbol nacional. Hai 2 subgrupos. Comenzamos moi ben as 2 primeiras xornadas. Outra vez comezo co Arosa, en Arosa, que había xogado playoff contra eles. 0-1. Ganamos 0-1, golazo de Marquitos, saque de Diego, Vaselina e Marquitos. Jornada 2 ben Ourense Club de Fútbol con Rubén Domínguez. Rubén Domínguez, xa estaba Xerín naquel Ourense Club de Fútbol. Xerín. Ganamos 2-0, gol de Marquitos de cabeza e gol de Javi Pazos. Non xogabades en Espiñedo aí ou si? Xogábamos como locales en Barbantes. Sonaba. Porque Espiñedo estaba moi mal. Claro. Que decepción para ti, non? Tú imagínate. Home, toda a vida querendo ir xogar de local a Espiñedo. Chego e vamos a Barbantes. Sí. Pois sí, imagínate. Nós tuvemos toda o primeiro partido que xogamos como locales en Espiñedo foi o último partido da primeira liga. O sea, na xornada 22 co Ribadumia en casa, ganamos 3-1. Ese foi o último con Luis Carro. Ese foi o último partido que xogamos. Nesta primeira liga sacades 6 puntos o Arosa, que é de segundo. E despois clasificados vos para unha fase de primeira. Parece que foi moi tal, pero as 4 seguintes jornadas, as 2 primeiras tras de Vitoria, fixemos empate. 4 empates seguidos. Sí, e aí pero moita superioridade. Había como unha sensación de que o Arenteiro era superior ao resto. Aí costounos eses primeiros 4 partidos. A partir de aí, e non fixemos malos partidos, algún que empatamos. Meoatios empatamos a 0. Fomos á Estrada, empatamos a uns no 90 con 10, un golazo de Xila de cabeza. Empatamos coa Londras a 0 na casa. Non estuvemos nada ben. E non me acordo cal foi o outro. Raro que non te acordes. Sí, é raro, É raro. Non quero estrusar moito o tema, pero os 2 da casa sí que foran o Atios de Tizón e o Alondras de Duarte. E fora da casa fora na Estrada e en Choco a 0. Un centro lateral de Rubén Arce que tivo ali Javi Pazos para empusar e foi se fora por un pouquiño ali ao final, pero bueno, empatamos. Sí. E non estábamos primeiros. Estaba o Bergan. No, o Bergan estaba no Grupo Norte. Vale. Este era o Grupo Sur, era a provincia de Ourense e a provincia de Pontevedra. Sí. E había run-run. Run-run no Espiñedo. Porque hoxe no que rodeaba o Arenteiro. E foi a primeira vez
eu tamén sentía que como adestrador tocaba o Arenteiro, digamos que tiña unha masa social máis intensa, era a fama de que ser adestrador no Carballiño era complicado. Estas son lendas ourensáns, que os ourensáns seguro que me entenden. Podes confirmar? A perfección. No, eu no Arenteiro, a verdad, o único que podo falar é ben, estar agradecido, disfrutei os mellores momentos, recordos no Espiñedo como local. Complicado. E que o fútbol se non ganas é complicado, pero xa é complicado por ti porque lle pos tanta paixón e non acadas o resultado que xa estás non estar ben. Yo aficionado que vai ali, que é intenso, tamén quere ganar. Se non gana, que vai estar contento, aplaudirte, decir que eres un fenómeno. Pois non, son intensos, son intensos. Chegaches para ascender o equipo logo, non? O Arenteiro. Ainda que non o quixo decir, no. pero A sí. min fírmanme e dícenme que se nos logramos meter nos 6 de arriba, ligarán 12. Nos 6 de arriba é un éxito. Bueno. Ti querías ascender. Eu pregunteilles na reunión, dixenlle cal é o voso obxectivo. Gústame moito saber o obxectivo da xente que vai intentar contratar. E dixeronme eso. E eu, cando me contestaron eso, calei me dixenlle, vale, o meu é ser campeón. Sobrado, Poñendo o listón alto, O Arenteiro, a ver, que era un equipazo, non? O Arenteiro nunca había sido campeón da terceira división. No. Viñan de, 3 anos loitar por permanecer. E miraron máis e dixeron, bueno, se xogas playoffs, bueno, eres ídolo tal. Dixenlle, no, o meu é ser campeón. E digo volo a vos, non o vamos dicir para fora, pero digo vos que me dixestes aquí que hai de presuposto, que tal, que vamos pelexar polo campeonato. Saliu ben o mercado. Moi ben. Con experiencia xa tiñamos na categoría. E ese run que había, e acórdome que o peor partido que fixemos, o peor, foi na jornada 8 no Couto, ca Unión Deportiva Ourense. Despois dos 4 empates seguidos, porque hai o run. Bueno, hai eses momentos na temporada na que hai que dar un paso. Foi o peor partido que fixemos e ganamos un 3. Ganamos, estabilizouse o tema. Hubo unha ambulancia nese partido. Sí, hubo unha ambulancia. Estuvo parado ali, que empuxaban despois todos os do Arenteiro, a famosa imaxe. E despois dende aí o equipo arrancou e penso que o primeiro partido que perdemos no ano, perdémolo en Atios na xornada 20 ou así, arrasades. 1-0. Despois volvemos ao Espiñedo a última xornada da primeira liga, despois hai o playoff de 6 partidos. E despois ascendedes vos e o Bergantiños, non? Si, nós ascendemos co Somozas. Co Bergan. No, na casa co Somozas. Sí, porque sí, joder. 5-0, quedaban ainda 2 jornadas de playoff e nos festexamos o ascenso á terceira e quedamos campeóns. O último partido xogamos Arenteiro Bergan. E ganastes. Ganamos e quedamos campeóns. Vos ganaste os 3 da fase, creo, non? O sea, na fase de ascenso eran 6 equipos. Era liguilla, sí. Eran 6 partidos e ganamos 5. Claro. Perdimos en Carballo 3-2. 6 partidos, claro, contra os 3 equipos do outro grupo, Tamén. Sí, eso é. E ganados, sí, vale. Como se celebrou iso, Fran? Para a Vila tivo que ser... Celebráchelo moito? Non se pode decir, porque vamos... Pensei que iba a soltar... Era no COVID. E o Millán pediu a casa ao pai para ver se podíamos ir os do corpo técnico cenar e fomos todo o equipo. Boa casa de Millán. A do pai de Millán. Casa rural, casi. Sí, é unha casa rural. Ali preto de Villamarín. Xa prescribiu. E fomos todo o equipo festexar o ascenso ali. E cando ganamos a liga, como xa era o último día, marchaban po Brasil, fomos ao piso do Renan en Ourense e tamén fomos ali todos, era cando non se podían facer festas. E celebrámolo ali. ¡@ policía. Bueno, esto non pasa nada, no. Pero merecido tamén. Deixaches recollida a casa o pai de Millán. Aquelo pois tamén tuvo historia, claro, tamén tuvo historia despois. Porque claro, éramos moitos, claro. E con moita alegría. E bueno, o ano seguinte, temporada 2021-2022, debutas en segunda ref. Unha nova, reestruturación, xa as novas categorías e confeccionades un equipo moi interesante, non? Temos aquí apuntado, reforzos como Paul, José Cavitra, Adri Cruz, Paul Bueso chega en xaneiro. Sí. O equipo a primeira volta costoulle moito o cambio de categoría. Tamén a nós, a min como adestrador. E a ti en que? Porque cambiaba a música. Non é o mesmo bailar a un ritmo que bailar a outro. Notáchelo moito, sí? Moito non, pero notei, non? Tes que ir facendo, tes que ir adaptando, tes que ir mellorando. Eu sempre o digo. Exixenche máis os outros equipos? Foi de asentarse tamén, Era un fútbol un poquinho diferente. E tamén viñamos moi acostumbrados a auga a favor. Eu tiña un dato entre o ano do Ourense sí.
ese do COVID, o ano do Arenteiro, e a última segunda volta do ano anterior, non sei se en 100 partidos perdera 3 ou 4. Que burrada. Entón, estaba moi acostumbrado ao que non é a realidade da vida. No. Pero como a vida sempre equilibra todo, para todo o mundo, pois despois veu por estadística o que tocaba de perder. Entón, na primeira volta tocou nos perder moito. Aí tivémonos que volver a reinventar, volver a darlle voltas, mellorar. Eu sempre o digo, no fútbol moderno no Ourense Clube de Fútbol non hubiera conseguido o que conseguín nin no Arenteiro, porque no Ourense Clube de Fútbol en 2 das 4 campañas na jornada 10 estaba fora. Sí. No Arenteiro ese ano, pois con outra directiva, pois tamén hubese estado É moi importante ter paciencia cos hubese estado adestradores. fora. Sí, que é moi importante, sobre todo po adestrador. Claro, está porque claro. o clube sigue, o equipo sigue, pero que non é o que xa digamos que se derrumba todo o traballo é do método dese corpo técnico, porque xa como cambia, como quen dice, dalle o botón de reset. Nunca che pasou de ter falta de confianza? O sea, por exemplo, neste momento que ves que chegas aí a unha categoría nova, ves que os cousas non saen, que non ganas, que lle das a volta a cousa, Bueno, que sigues o sen sea, ganar. claro, non tes a mesma confianza cando de 100 partidos perdes 4 ou 5 que cando de 8 mellor perdes 4. É que faz? Mellorar, Sí. crecer, estudar, controlar as emocións, entendelas, aprender a gestionar eso se queres ser adestrador, e por eso tens que pasar por esos camiños para cada vez ir desarrollando unha fortaleza mental máis grande, pero isto é un proceso, eu penso que nadie nace con elo, e que tamén o tes que vivir por moito que cho conten. Sí. E ti mesmo tes que aprender a levantarte, tes que aprender a ser forte, e é importante a xente que te rodea. Se a xente que che rodea, ai, pobriño, ai, non sei que, ai, é que aquel é malísimo, ai, é que non sei que, non che fan asumir responsabilidades. Non podes querer ser adestrador e non querer asumir responsabilidades. No teu posto vai asumir responsabilidades. Claro. Ese ano pasa algo tamén bastante interesante, é que un primeira división visita o Espiñedo, o Valencia, poñedes contra as cordas ao Valencia do gran Diacabí, que acaba sufrindo no Espiñedo ali, unha conexión coa grada brutal. Estivemos ali, eu recordo, con moito cariño ese día. Estivo a pique 6.000 de gañar o partido. Foi un partidazo. O Valencia chegou á final de Copa co Betis ese ano, empatamos a unos, os 42 segundos fixeron nos gol, Sí. e veu Munera Martínez ao banquillo e me dijo: Fran, tranquilo, por favor, estate tranquilo, no te pongas nervioso, no pienses que esto va a ser tal, tranquilo. Cuando marcó gol el Valencia, muchas veces decimos que los árbitros, que no sé qué, ahí me di cuenta que la élite es élite por algo. O sea, Y hicimos un partidazo, Víctor tuvo esa en el 80 y pico, sí. y nos hicieron ahí gol en un córner ahí medio de tacón feo, hasta triste, y que metieron el 1-2. Sí. Pero recuerdo ese día como Guillamón. uno de los Sí, días felices, sí, pero aquel día como uno de los días, puedo decir, a mí el fútbol también me permitió soñar despierto, y aquel día fue como un sueño despierto, ver cómo estaba Espiñedo cuando llegamos al estadio, Sí. cuando salimos, que dejamos las mochilas, y estaba el campo lleno, yo flipé. Y ahí aplaudiéndonos todo el mundo. Sí. Como vivir un fútbol profesional cuarenteiro, un pouco. Mejor. Mejor. Porque es el proceso a muchos años de trabajo. Claro. A conseguir algo que es tuyo, de tu provincia, transformarlo a estar en esa nube de una envoltura de fútbol profesional, pero es eso que tú cogiste siendo aquello y lo tienes aquí después de tantas mañanas, tantos días, tantos momentos, tanto proceso, y está aquí el Valencia. Y aún encima le vamos a mandar jugar, le vamos a mandar... ¿Era hacer Bordalás? no sé qué. Era Pepe Bordalás, el entrenador ¿Qué tal? del Valencia. Tuvo COVID y no vino. Ai, é verdade. Ela gustaría, como se chama este que vai sempre? Quen estaba, acordaste, de entrenador do Valencia? El entrenador de Valencia era el preparador físico, pero estaban en constante conexión con Pepe, y yo me acuerdo que teníamos el medio campo ganado. Aquel día teníamos el medio campo Alex ganado. Fernández. Y Fortes mellores, nosotros eu creo. teníamos 3 por dentro y jugaban 4-4-2. Nosotros teníamos 3 por dentro, todos los segundos balones eran nuestros. Estaban Adri Cruz, Alex y Renan. Y ellos, si mal no recuerdo de memoria, estaban Wash y Guillamón. Y Guillamón suplente. Guillamón entró después, no metió gol, ¿no? De tacón. Sí. Pues no sé quién era el otro medio. Pues estaba Wash y... Musa, y- o mellor. Musa estaba de extremo derecho. Ajá. Y Fulquier de lateral. Ojo. Estaban 4-4-2 y dije, nada, tenemos el medio campo ganado, todas las segundas acciones eran nuestras, entonces un ataque más nuestro, todas las defensas éramos uno más. Y dije, los vamos a chimpar. Buah. Estamos bien, los chimpamos.
Chimpamos, porque estábamos mejor, estar mejor colocado. Y ese día también me enseñó que en el fútbol estar mejor colocado es fútbol y los otros son personas y son hombres. 11 contra 11, y como al estar final, mejor, los trincas, al que sea lo trincas. Y al año siguiente trincamos a Almería gracias a haber vivido ese día. Porque el convencimiento mío de que íbamos a trincar a Almería no era el mismo de que íbamos a trincar a Valencia. Vas también un poco que te estás bautizando. Pero en el propio partido me di cuenta de eso. Y en esto veo al otro con el pinganillo en el 50. Dije, me cago en Dios. Va a meter el Bordalás va a cambiar y va a meter 3 medios y nos va a igualar el tema y entonces sí que ya nos van liquidando. Non o fixo. Lo hizo. Y ahí el partido cambió. Ya esas segundas que eran más nuestras, ya era una para ellos, una para nosotros, y a medida que el partido crecía, físicamente eran mejores, entonces ya eran 2 para ellos, una para nosotros, y el partido ya iba cogiendo en vez de 2 direcciones, una dirección, y estaba complicado, pero nosotros teníamos una capacidad que éramos ese equipo también un poco capaz de también atacar a los espacios, de si estábamos bien defendidos sabía que le íbamos a tener, y ahí la tuvimos con Víctor, que la sacó Jaume Domènech. Sí. La verdad. Y bueno, pero ya antes que esto elimináramos a Logroñés de primera ref, Sí. para haber podido acceder a Primera División. Falabas de Bordalás, temos unha pregunta despois, pero adiántome xa, que cal foi o adestrador que dirías que máis te sorprendeu, que máis te puxo as cousas difícil, non sei. Que máis chega nunha batalla táctica, por así decirlo. Un que dixeras, buah, este... Que te viras derrotado, así un pouco. Non derrotado, pero afundido. Este tipo jodeu o partido, este cabrón. Es que como entrenador a veces tienes que entender el porqué de los resultados y hay partidos pues, que pierdes pues, por circunstancias que son que no te ganan la batalla táctica. Yo hay partidos en los que sí que gané la batalla táctica y perdí, y hay otros en los que no estuve a lo mejor también en la batalla táctica y gané o empaté. Fíjate qué cosas te digo, pero yo de los que más decía, para meterle mano, me cago en la madre que lo parió. Y ya empezabas la semana y ya sabías que venía el dolor de muelas y que había que ajustar eso todo y que dices, vaya, chollo tengo toda esta semana. Sí. Contra el Celta B de Claudio. Carallo. Mira, non me esperaba, non sei por que non me esperaba, pero ten sentido, claro. Sí, claro. É verdade. E que despois chega ese ano que creo que o cambia un pouco todo, esa 22-23, que faz... Empezades de forma espectacular en segunda 21 partidos, 17 victorias, 3 empates, 1 derrota. Espectacular, o sea, fichades aí a Antón Escobar, que estivo enchufadísimo. Romai, Jordán, a Manín, a Curro, y Manín, bueno, a Jordan Sánchez, sí. E a desboando, Fran. A Martín Lamelas, a Rafa Mella. Volve Martín, bueno. É un equipo tremendo, de feito o 2 de novembro, ademais de ir moi ben en Liga, gañades a Copa Federación. En Alcira, en Valencia, o día do centenario do Alcira. Hostia. Sí, no, jodéndolles o centenario, sí. 0-2 na prórroga. Sí, gol de Rafa Mella. A primeira vez na historia que o Arenteiro gañaba un título a nivel nacional. Sí. Era un Arenteiro que facía moito ruido, Bueno, empezamos o ano anterior, a segunda volta foi moi boa. É un pouco que decimos do Ourense aquel terceiro ano, aquí era outra vez o terceiro ano. Sigues construindo aquelo que colliche sendo un solar, sí. Vendo que o equipo vai precisando, e penso con un acerto moi grande aí cando confeccionamos a plantilla con Alex, saber onde tiñamos que tirar. Non íbamos ao xogador que non sei que cobraba non sei quanto, bueno, dentro do noso mercado, os perfiles que queríamos. Tirabades moito da terceira tamén. Sí, e da segunda red dos galegos, dos da equipos como nós, sí, por así decirlo. Sí. Yo ano anterior habíamos tido 4 dianteiros e dixemos, toma por saco. Este ano temos 2. Claro. Metémolle todo os 2. Escobar, Viña do Bergan. E fuera, sí. Porque logo andamos tendo, non temos nada. Xa. É verdade. Entón vamos este ano xogárnola. Porque senón nunca vamos a facer algo diferente que nos poda cambiar a vida. Cambiou, E fixémolo, pero insisto, o que o fixeron foron os xogadores. Derrotades tamén o Almería en Copa 2-0. Sí, de Rubín. Convencimento aí total de Fran Justo. A experiencia do Valencia. O día do Almería. Sí. Puxenlle un vídeo antes do partido, que o primeiro tramo do vídeo era un vídeo de non vale furar. Que va? Sí. Do vídeo que había desfeito do Valencia. Do Valencia. E que pasaba? Entrevistando aí a que había. A chegada do autobús. Ostra. Como estaban os petardos, como estaba o fume, como estaban todas as sirenas, todo. Que foran eles xa vivindo o que iban a vivir despois, para que xa o punto de emoción que che entrara no corpo, intentar que lle entrara no hotel, como ir anticipando un pouco todo, darlles confianza. Acórdome que rematar o vídeo, seguro que todos os xogadores algún se ve isto, con Kimura, que era un aficionado que nos viña aos adestramentos sempre ali, todas as mañás, os luns, os mércores, os xoves, Kimura estaba ali
Vos sacástelo en algún vídeo. A Kimura? Sí. Pode E sempre me facía o mismo. Colega de Melito, de compañía. Sempre me facía o mismo. Milito e compañía saben que sempre me facía o mismo ali dentro do alto da Uceira. Que facía? Mister! Vamos a ganar. Todas as mañas, daba igual 3-0, 0-3. E eu sempre o vía, facía Kimura. Buah, Sempre. emblemático. E fixémolle facer unhas declaracións, puxémolo para rematar. E tiñamos a sensación todos no hotel de que íbamos chimpar o Almería. Ademais dixenlle que todos os anos había unha sorpresa na primeira ronda. Sí. Que era algo estadístico, son tamén da rama de administración de empresas e matemáticas. Estatística pura. E a realidade. E dixenlles, e non hubo ningunha. E nos puxéronnos o partido do plus. De todos daban un no plus. Sí. Sabedes por que nos puxeron o do plus? Por qué? Porque de todos os que hai, les miraron e dixeron en cual pode haber tema. Sorpresa. Volvería hasta... Ou pensas que son parvos os da televisión, como os das apostas. Claro, Xa. casi sempre vai cara onde e dixen, e por algo vos puxeron ás 9 da noite. Porque ven que onde pode ser. E acórdome que xogaba o Real Unión e o Cádiz. Ás 8. E eu dixenlle, solo queda a Unión e o Cádiz, ainda non caeu ningún de primeira. E acabei a charla dicendolle, mira, me acaba de cantar el aviso, acaba de marcar gol el Cádiz. Así que ya sabéis lo que nos toca. Despois remontou o Real Unión, pero como xa foi no partido noso, ele non o supera. Joder, 2-0 e despois, bueno, E ademais, fíxate que eso é verdad, porque contaxes esa emoción e esa confianza e salen tan decididos a que vai ser con minuto 1, vacuna. sí. Gol. Sí, que como recordas este partido? O sea, pasaste un pouco por encima, non? O primeiro tempo polo aire. Quen andaba nese Almería? Luis Suárez, non? No, xa quen non. estaba? Sabe Deus. Estaba Chumi, estaba Samu Costa, Samu. estaba Ramazani, estaba Arnau Puimal, estaba Lázaro, que era un extremo izquierdo. Jodiche a carreira a todos. No, non lle jodín que mira que venlles vai a todos, mira eu, pero bueno, o sea, o que sí que seguro que pasamos nos unha noite inolvidable. Acórdome aquel día sí que cando acabou aquelo estaba vía Espiñedo todo botar e todo aquel. Polvo mecánico. Decía, eu non me podo creer o que estamos vivindo aquí. Era tremendo. E despois, Fran, creo que chega un momento que como que todo vai rodado, estás nun soño, todo parece que, joder, ata o ascenso parece que está moi de cara, porque ibades con moita vantaxa. E chega o Lugo, chega a finais de novembro, chama a túa porta o Lugo para sustituir a Hernán Pérez. Unha decisión que supoño que sería máis difícil que tomaches na túa vida. Bueno, non sei se a definiría así, pero unha das máis importantes, dende logo, é que foi difícil tamén. Porque a vida ten moitas máis decisións fora do fútbol, que claro, son moi importantes, entón non me gusta generalizar así, pero acórdome que o luns chamáronme ás 9 da noite e dixéronme que o día seguinte o Lugo quería ter unha entrevista comigo. Entón, que éramos 3 candidatos e que un dos 3 candidatos eran o que iban a coller como novo adestrador. Eu acórdome que dixen ao meu agente por aquel entonces, pois inténtame por de último, porque voume por toda a noite a ver todos os partidos do Lugo, a estudar todo para ir preparado a entrevista, porque levo 21 partidos co Arenteiro en 3 meses para estudiar todo o Arenteiro e todo tal, como comprenderá, non tuve moito tempo para andar estudiando o resto. Ao Lugo. Sí, e díxome... Non era moi apetecible ver os partidos do Lugo. E díxome, déjate de cuentos de ser el tercero, a ver si vas a ir al tercero ya con el primero puesto. Ya que te pongan de primero. Y yo, bueno, vale. Y después, nada, me pongo toda la noche a verlo, a prepararlo y ya está. Y cuelgo el teléfono. Fuche sin dormir a entrevista. Y a las 10:20 me vuelve a sonar el teléfono. ¿No ves? Estas cosas son así. Que ya la quieren tener ahora, la entrevista. Ahora a las 11:30. Ya ahora a las 11:30 la entrevista. Ya no quieren esperar a mañana. Ya les entró la neura contigo y ahora a las 11:30. Cogí y le dije, sí, venga. Tienes este contacto de este jugador del Lugo, llámalo, que te cuento un poco por dentro cómo está aquello. Podes saber o contacto. No. Y entonces
Eu vou preguntar, a ver. E entonces en unha hora empezas. Bueno, pois vale. Falei un pouco con el, pusome un pouco o día moitas cousas. Tuve unha entrevista de 11:30 a 2:45 da mañá. Directamente con... Sí, ca dirección deportiva e ca propiedade. Todos na entrevista. O luns, o sea, isto era o luns a noite. Luns. E que o martes, que iban a acabar de falar cos outros candidatos, e que pola mañá, eles a media mañá iban a tentar de ter decidido a quen iban a intentar firmar. Bueno, levanteime o martes, fun a casa do Millán, como todos os martes, a preparar o Burgos Promesas, que xogábamos o sábado, co Arenteiro. Claro. Para non ser un partido en rosa, porque eles penso que iban de últimos ou de penúltimos, e dixemos, bueno, se ganamos aquí isto ponse moi ben. De feito, penso que chegábamos aos 30 puntos ou moi cerca, que era como media liga. Sí, con 60 puntos eres campeón, normalmente en segunda ref era xa como medio campeonato. Puxémonos ali os dous a preparar o Burgos Promesas, cada pouco dándolle o botón do móvil para ver se estaba con sonido ou non. Pasaron as horas, e dixeronme que a media mañá xa tiñan algo decidido, eran as 11 nada, as 12 nada, a 1 nada, dixen, bueno, pasa nada, colleron a outro, mira, casi mellor, así xa, noso, listo. Non mirabas as noticias e así, de quen sonaba, ni... No. Vale. Bueno, eso saliran, imagínate, 14 nombres, sí. Nada. E as 2:05 chámame Fran, e yo, sí, de Lugo, mira que témolo claro, queremos que veñas pa aquí. Entón vamos falar co teu agente e a tarde vámonos desplazar ao Carballiño. Este o club sabía o Arenteiro? Non. Non sabía nada. No momento. O sea, non o sabía eu e non o iba a saber o Arenteiro, imagíname. Entón, porque eu estaba me enterando das -5, o primeiro que fixen foi chamar ao presidente do Arenteiro, son colguei, e quedar con ele ás 4 da tarde para contarlle o que estaba a suceder. Sí. E despois aí, pois, a partir de aí, pois, deuse como todo. E o mércores a mañán despedime dos meus xogadores contándolle o que había. E vamos no coche. E teño unha anécdota moi boa con Millán, que iba ali eu no coche e el xa facendo traballo co tablet e co ordenador. Xa mirando os xogadores do Lugo. E digolle, mira, yo Levante, tal, non sei que, porque xogábamos o domingo co Levante. Ter preparado o Burgos Promesas o Levante. E contestoume, Fran, tranquilo, de momento estoy mirando aquí los nombres de los del Lugo y las caras para no llamarle claro. Al que es tal y cual. Claro. No, y ya sí, después de eso ya nos metemos en lo otro, ¿vale? Hombre, claro. No tan tal, pero bueno, que estábamos acabando de nosotros primero planificar lo nuestro. Llegamos a Lugo y nos pusimos, me acuerdo que de miércoles a sábado igual dormimos 6 horas, trabajamos como animales y tuvimos la sensación de llevar muy preparado ese partido del domingo con el Levante, que nos iba líder o segundo, era el Levante de Javi Calleja que pierde el ascenso con el Alavés en aquella manito de bar. Sí, o penalti de Villalibre. Sí, y empatamos a unos, hicimos un muy buen partido con el Lugo. O sea, tú has hecho bastante claro, non? Para ir para... Non o tuve en claro, pero sentelo claro. Sabías a onde ibas. Houber algunha forma de que o Arenteiro te puder reter ese ano? O sea, se ofrecer algo... Non iba en ofrecer ou non ofrecer. Se me miran que me necesitan, que non me vaya, que por favor, que tal, eu quedo. Houberas quedado, sí. Pero non é que houbera, é que eu non tiña potestad para decidir se quedaba ou non, eu pertenecía. Que menos, non tamén, que che deixaran sair. O Arenteiro. Non, que menos tampouco, porque estaba no seu dereito de decirme que non, eu estou moi agradecido. E moi agradecido a como se comportaron. A min deu unha lección de vida espectacular. Argemiro é o número 1. É o número 1. Naquel momento, porque tamén el me conocía. El sabía, cando eu lle dixen naquela entrevista que eu iba para ser campeón, sabía un pouco a miña maneira de ser, de entender, de ambicionar. E viume esa oportunidade. Claro. E todo o que habíamos feito desde que lle dixen que íbamos a pelexar por ser campeóns da terceira, non sei, como que entendeu como que era parte do proceso. Nunha sociedade na que moi poucas persoas antepón o beneficio do outro antes que a propia. Correcto. E eles, foi un exemplo, acórdome de estar nunha mesa de reunión, estalos vendo como se comportaban e
decir que non quero deixar esta xente porque representame totalmente os valores deles co que pretendo ser eu como persona ou que pretendo implantar nos meus equipos. E sabías a onde ibas, o sea, non tiveches dúbidas porque eu recordo... Non, tuve en dúbidas. Pero quero decir, era obviamente porque ibas a un sitio onde os adestradores non duraban, nunha situación moi delicada, pero claro, era como si chega aquí Fran Justo, levanta este equipo, era que aproveitar totalmente o tren, non? Da segunda división. E ademais iba convencido que iba a levantar. Crees que se che deran máis tempo estaría o equipo? Non, é que eu levantei, non? Eu cheguei ao parón do Nadal fora do descenso. Por que te botou Saqués? Por comer de xaneiro foi lamentable. Tuvemos 4 partidos, penso que foran 4. Os 4 fora 3 fora da casa e un na casa e perdimos os 4. É que xoaches 9 partidos. Dos triunfos, un empate. Sí. Os primeiros 5 partidos fomos a Levante, co Levante empatamos. Outra. Eu como cuarenteiro íbamos ao campo do Burgos Promesas, era o que non tiña grada, e tiña xe unha valliña alrededor, dixen, vou provocar a quinta. Eu tiña 4 amarillas, vou provocar a quinta, que neste poñome na valla, escoita, tal e cual. Ibas sancionado. Entón provoquei a quinta para Burgos Promesas. Mal sabía eu, e debutei contra o Levante. Na grada? Sancionado o Millán ali, el dirixindo. E eu forcei a quinta porque iba ao campo do Burgos. Resulta que xogaba no Anxo Carro co Levante. Mirávita. Non Anxo Carro, vale. Bueno, empatamos co Levante. Vamos ao Sardinero, ganamos 0-1, facemos un partidazo. E habíamos entrado moi ben. Veu o Sporting e fixemos un moi bo partido, non merecimos perder. Acórdome que tivemos unha lesión complicadísima para nós, que foi Juanpe, que rompeu o tobillo, unha lesión dolorosísima. Diante do banquillo, que a min hasta me viñan as lágrimas. Fuá. Esa semana foi o domingo perdimos un 0 co Sporting, estando o Sporting con 10, tamén o único tiro que fixeron no segundo tempo. Mínimo aquel día merecimos empatar. E fomos a Ponferrada. Fixemos un partido malo, en Ponferrada, un 0. Perdimos. Pero bueno, podías perder en Ponferrada. E viña o Granada, que era o líder, de Paco López, 7 vitorias seguidas. Ganaste. Último partido antes do parón do Nadal, ganamos un 0, un golazo de Loureiro, que está ahora no Depor. Bo chaval, Loureiro. Espectáculo. Ganamos un 0. E o equipo está na puntuación de permanencia co Racing de Santander de José Alberto, o cual ya habíamos ganado 0-1 en Santander. Naquel momento, pola diferencia de goles, estábamos no rojo en vez de no rojo, pero acabar as ligas, sabedes que os enfrentamientos son directos e nos tiñamos o 0-1. O sea, tiñamos ganado co Racing, o sea, estábamos nese momento. Sí. E chegou o mercado do Nadal. De máis circunstancias que se deron que fixeron un mes de xaneiro moi complicado no Club Deportivo. O do mercado, por que dis? Marchou xente? Pois marchou Cris Ramos o último día de mercado. Cris Ramos o Lugo era a encarnación de Messi e Cristiano. É a realidad, para que sí, totalmente, totalmente. Era ganamos un 0 o Granada, o minuto 30 de partido tiña expulsado a Miguel Rubio. Que a súa arrancada ganamos 0-1 en Santander, un golazo, bueno. Era no Botafogo. No Botafogo. Era moi diferencial. E el naquel mercado, co diferencial que estaba sendo, sospeitaba ou tería as posibilidades de poder dar ese paso onde de verdad creces e de verdad pasoulle como a ti. Eso, che cambia a vida. Pero no traxecto hasta o último día de mercado houve uns partidos onde el, digamos, como eu se fora il, a súa mente non estaba igual que antes do parón do Nadal. Claro. Sumáronse outras moitas cousas que se foron dando. Tamén tuvemos mala suerte co tema do capitán de Xavi Torres, que tuvo que susto naquele Intre ser baixa porque saliu aquela sentencia. Entón, para nos era un xogador importantísimo. De repente o central e o dianteiro nun equipo que estando todos vamos moi sustiños, perdémolos. Foronse dando máis situacións no mercado que non viñan nada. Pensaches en levar a Germán? O sea, é que eu naquele Intre estaba centrado en adestrar o equipo. O mercado levaba a dirección deportiva, a propiedade. Terías levado así algún... Pero cando me firmaron a min, falouse de que a plantilla que hai que ir a muerta hasta Navidad, hai que levantar isto, estábamos a 4 ou 5 da salvación, non sei quanto era, e chegar aí vivos, e aí vamos a darlle ese impulso ao equipo. Fixemos ese impulso, ese pam, e chegamos a xaneiro e o equipo non é que non recibira, que perdeu moito potencial. Bueno, fútbol profesional, 4 partidos, 3 fora, fomos a Leganés 1-0, único disparo entre os 3 paus do Leganés, fomos a Miranda 2-0, peor partido de Fran Justo no Lugo,
E o que nos matou foi que xogamos co Villarreal ben na casa e perdimos 1-2 con 2 penaltis de VAR e un arrojo de VAR en contra. É un partido que non merecemos perder co Villarreal. E fomos a Albacete, perdemos en Albacete, ese venres dimite Pita. Yo luns chámanme que van cambiar de adestrador. Como tomaches ti? Como recordas esa chamada? Pois o primeiro que fixen cando mo comunicou Tino foi agradecerlle que haber apostado por min, que me dera a oportunidade de poder dirixir no fútbol profesional e poder cumprir un dos meus sonos cando empezaba isto a pasar, e despois pois que é fútbol, que é a súa decisión, que non a comportía, pero que non me quedaba máis remedio que respetala. Crees que che acabaría indo ben esa temporada se chegas a seguir no equipo? Creo que hubiéramos feito que o equipo competira. É o que creo, que hubiéramos feito que o equipo competira, porque con traballo, entendendo das novas situacións que íbamos ter, pero sí que é verdade que a plantilla era moi limitada. Pa categoría, po nivel que exixía a categoría, ca pérdida de Cris Ramos, ca baixa de Xavi Torres, que despois sí que acabou xogando, pero mentalmente nunhas circunstancias diferentes, pois o equipo estaba susto. É a realidade. Tamén se non fose así, probablemente non apostaran por un rapaz de 33 anos do Arenteiro, ou se tuveran un límite salarial bárbaro non viñan a firmarnos a nós. Quero dicir que todo vai da mao, entón con isto tes que tentar sacalo. Entón un pouco pues, entender como foi o proceso, quedou má lástima de decir con tempo, ou eu pensaba, claro, como viña acostumbrado a Orense e Arenteiro, dixen, bueno, se non se descendemos, vou facer o traballo para demostrarlles que traballo ben, e o ano que ven facemos o equipo para volver a ascender. Esa era a miña mentalidade. Esa era a miña volvendo ao primeiro partido, porque me chama a atención moito eso. O sea, o de chegar, que o mellor é unha das plazas máis importantes da tua vida, ao final, debutar co Lugo en segunda e tal, é non conocer prácticamente aos xogadores. No, home, non, prácticamente. Si que os coñeces, pero refírome, non coñeces, digoche que dormimos moi pouquiño. Nós era o venres e tiñamos visto os 14 partidos do Lugo desa temporada. Habíamos visto competir a todo o mundo, víamoslos entrenar, vimos partidos de xogadores que non estaban xogando en temporadas anteriores para ver como se desenvolvían. Bueno, eu penso que fixemos un traballo express importante para pornos o día, porque tiñamos ante nos a oportunidade da nosa vida. Pareceme que é complicadísimo eso, claro. Sí, pero cando tes paixón e tes ganas, sacas, vas como títeres, acórdome ali traballando e vamos flotando de non dormir, pero sacámolo e sacábamos a enerxía despois con eles e fixemos un bo partido. De feito, marcaron o gol tamén un penalti dunha maociña de VAR, que senón chimpamos o partido o Levante. E ten que ser unha, o sea, imagino que sería plantexaría do seu partido un pouco de maneira continuista co anterior entrenador, non? Porque tampouco vas chegar e decir... Bueno, o anterior entrenador acórdome que xogaba 4-4-2, nos plantexáramos un 4-1-4-1 ou 4-5-1, tiñamos 3 ideas en ataque, 3 ideas en defensa claras, pero penso que desarrollaran moi ben os xogadores e tamén aproveitándonos do traballo que había feito, por suposto, o anterior adestrador, porque había moitas cousas que se estaban tamén a facer que se podían aproveitar. E despois pasas pouco sin adestrar, porque o ano seguinte imos pasar rápido por Real Unión e Algeciras, porque senón isto vais ás 3 horas. Canto levamos? 2? 1:55. Non está mal, Bueno, chegas ao Real Unión, fas as cousas ben porque chamas a atención dun equipo de primeira ref e vas a un equipo histórico. Ali incluso levas os xogadores da túa confianza, Emil, Escobar, Joseca. Que tal por ali? Porque resultoume moi curioso ver que en decembro deciden destituirte e despois regresas ao equipo para salvalo finalmente. Podes nos contar un pouco así rapidamente a túa experiencia co Real Unión? Porque isto... teño un recuerdo maravilloso. Sí. O Real Unión en outubro ponse en contacto conmigo, porque non na semifinal da Copa Federación eliminamos o Real Unión e pegamos un baño de época no Espiñedo, Cuarenteiro. Sí. E aí xa empezan a falar comigo. Eu, despois do que sucedera en Lugo, tiven aí uns meses de moita reflexión, era a primeira vez en moitos anos que estaba na casa parado, e tiña claro que o seguinte ano quería adestrar onde sentira que confiaban en min de verdade. Entón, fomos para lá, fixemos unha plantilla entre o director deportivo e eu, comezou o ano moi ben, na xornada penso que 12 éramos líderes ou segundos ou, bueno, por aí ganamos o 3-0 o Depor que ascende a segunda A e ese día metémonos de segundos ou de primeiros, non me acordo. Despois temos aí unha racha de non ganar creo que 5 ou 6 partidos e chego para un do Nadal
nese intre, cando se fai efectiva a compra do Aston Villa, entra no accionarado do Real Unión, o Grupo Villa. Unai Emery. Sí, Unai xa era o presidente que a mí me fichou. Eu para fichar no Real Unión reúnome con Unai Emery en Hondarribia no seu hotel varias veces. E recibiute dicíndoche good evening. Good evening. Un espectáculo. Ademais, Unai Emery era o meu ídolo. Sí. Cando comezaba a ser adestrador ali no Ponte. Ostra. Era Unai Emery, pois imagínate sentado con el nunha mesa para firmarte por... No. O director deportivo sabía, e Igor e Josu tamén, pero a él non lle dixe. Entra o Aston Villa nese momento. A xente que está gestionando o Aston Villa en dirección de fútbol, en dirección de clubes conveniados e demais, queren acortar procesos, queren meter xogadores en Irún, deciden pois un pouco empezar cun lienzo en blanco metendo o corpo técnico do Aston Villa B no Real Unión. Pero é unha auténtica... Para acortar procesos para a súa metodoloxía, porque esa xente xa está desarrollando a súa metodoloxía. Entón dicen que nos estábamos 11º, creo, 10º. Era a mellor clasificación en 3 anos do Real Unión. Sí. Entón, pois que moi o noso pesar, que isto pois que era un pouco unha decisión empresarial, non deportiva, e que iban facer ese cambio. Vale. O 24 de decembro, dixeron. Boa noite, boa, Si, ás 9 da noite, dixeron. Hostia, tío. Sí que te chafaron Entón, joder. Pois imagínate, eso foi difícil de digerilo. Pero hai que aceptalo. É o que hai. E que estiveches? Uns meses na casa e volviches? Somos profesionais, temos que aceptar pois, que estamos nun mundo no que tamén vivimos gracias a esa xente que ve o fútbol como empresa, porque senón o fútbol non, en primeira federación é inviable. Estive na casa xaneiro, febreiro e marzo formándome moito. Aproveitei teño tamén a titulación de dirección deportiva, estudiei moito inglés. Forméme moito metodolóxicamente, vindo traballar a moita xente. E acórdome que o 27 ou 28 de marzo o Real Unión neses 3 meses colle unha mala dinámica e métese no descenso. Casualidade? Estaba o domingo, bueno, no, eu digo de verdade, non lle desexaba para nada que se metera no descenso, nin lle desexaba mal, independente. O meu camiño ali xa había estado, eu iba a continuar o meu camiño e tiña moita xente querida que lle tiña aprecio nese vestiario. Claro. E o que quería era que tiveran os sitios. E chámanme que les dá esta vergoña chamarme. Home. Pero que o teñen que facer. Porque consideran que son o único que son capaz de se vou salvar aquel. Pedía o vestiario tamén, seguramente. Tamén. Todo o vestiario pedía. Claro. E así foi. De feito, chamaronme varios xogadores. Non, así foi, non. Chamaronme o domingo e dixenlle que me collían en frío. Fíache todo duro, así de... Que falábamos o luns. Eu naquele entón falaron co meu agente o lunes. Chamoume e díxome que pensaba que tiña que ir. Fixeronme unha oferta boa, mellor que cando estaba. Dixen, bueno, pois penso toda a noite, mañá contesto. Tiña hasta as 11 do martes para contestar. Xa sabías que ibas a decir que sí? Chamei o martes ás 11 e dixenlle que non. Que non iba. Que me entendían perfectamente, que me agradecían moito xa solo o feito de habelo pensado e demais. Transcurriu o martes e o miércoles á mañá iba a inglés ás 9, ali ao barrio do Couto. Salía de inglés, iba ali cruzando a Ponte Nova cara a miña casa. Unai Emery. Non, Unai xa había falado comigo e a cabeza unhas palabras do meu representante: las personas cuando cogen más valor en la vida es cuando alguien que tiene necesidad coges y vas y le ayudas, y como seas capaz de ayudarle y sacarlo de la necesidad, eso son las personas de mayor valor en la vida, Fran. Bordalás fue al Getafe en las peores del Getafe, nadie daba un duro porque salvara al Getafe y fue y lo salvó.
y tú me dijiste a mí el otro día que no ibas porque no sé qué, pero que sabías que si ibas que estabas seguro de salvarlo. Entonces me quedan esas palabras, y entonces me daban esas palabras y cogí y llamé a mi representante y le dije: mandan tus palabras del Bordalás ahí. Aún estaré a tiempo, porque si voy lo salvo. Y coge y me dice: bueno, pues los llamo ahora y te digo. Y así fue. Y los llamó, y ya me llamaron ellos al momento. Estaban al parecer en el círculo para comunicarle a la plantilla, porque toda la plantilla estaba expectante a ver qué contestaba y se lo iban a comunicar el miércoles, porque al parecer para ellos iba a ser un bajón. Decir, sí, por favor, tal. Entonces le dije el miércoles, tenía clase con mis alumnos del UEFA en Vigo de táctica, dije, y tenía el examen, y dije, estaba haciendo esto, esta gente estuvo aquí, tengo que rematar con esta gente. Fui a Vigo, hice el examen, me fui a casa, dormí, y el jueves a las 4:30 de la mañana arranqué para Irún. Jugábamos el sábado a las 7 con el Cornellá. Le pegamos una patada al libro de la preparación física que no te lo puedes ni imaginar. Jueves y viernes, -2 y -1, que en teoría no hay que hacer nada. Entrenamos como animales para preparar el partido. Jugamos sábado a las 7. Del minuto 75 al minuto 90 está ahí el vídeo para poderlo ver. Se le subieron los gemelos a 8 jugadores. Y ganamos 1-0. Duros, Ostras. Joder. Ganamos 1-0. Y conseguimos salvarnos el último segundo de la última jornada. En Riazor. Nosotros ya acabamos en Riazor el partido. Estamos pendientes de lo que sucedía en Lugo, en el Anxo Carro. Mira. Que el Lugo, sin jugarse nada, le empató al Sabadell. Nos salvamos y el Lugo hizo que yo consiguiese esa permanencia. Mira ti como son as cousas. Por eso no se puede desear el mal, porque nunca sabes. Sí que é verdade. Nunca sabes. Sí que é verdade. E que, Algeciras, deixas o Sí. Real Unión? Por qué abandonas Irún? Porque ya había ido y ya lo había salvado. Y después ya era ahí ya era la digestión de me echasteis, luego me llamasteis, tal. Eles querían que quedara, supongo, ¿no? Sí. Me ofrecieron un proyecto de 2 años muy interesante. Y lo pensé mucho. Pero luego también dije, mira, tengo 34 años, ya entrené en el grupo 1, ya entrené en segunda división, ya entrené en todas las otras. Me falta el grupo 2. Si voy al grupo 2 y también consigo objetivo, bueno, pues como otra fase de los videojuegos desbloqueada. Sí. Y había aquella posibilidad, y eso que dicen de que hay que vivir en el sur para saber esa experiencia, 1 año, que hasta que no sé qué, que no sé cuánto. Y en ese trayecto de esos meses, en febrero, yo ya me había reunido con el Algeciras. El Algeciras vinieran a Madrid a verse conmigo y me habían transmitido. Ya el año anterior, cuando firmé en el Real Unión, me quiso el Algeciras. Y ese febrero me transmitieron que les encantaría que fuese su entrenador del año siguiente. No firmé ni mucho menos, pero sí que me lo transmitieron. Y a mí en un momento de cese de Irún, que cojan y tan pronto lo tengan tan claro, era algo que yo también tenía ahí en mi cabeza, porque creo que es importante para los entrenadores que cuando vayas sientas que creen en ti. Claro. Y decidí irme a Algeciras. O proxecto, que proxecto era? Objetivo permanencia, un grupo lleno de transatlánticos. Xa, que o grupo xa forte, xa. Y desde esa humildad, sabiendo que éramos de los 4, 5 presupuestos más justitos de la liga, pues intentar competir e intentar outra vez E novenos. una permanencia. Máis fortes de grupo que outro, dirías? Un grupo diferente. Es que hay... En el grupo 2 igual tienes 9 equipos que no es playoff, es que casi hay que pelear por campeonar. Muchos históricos del fútbol, muchos estadios imponentes y también aquí la climatología, ¿no? Al vivir los dos te das cuenta que al final la climatología es mejor, entonces la gente tiene más hábito de ir al fútbol, entonces en el fútbol hay más masas sociales, hay más presión. Bueno, es un grupo diferente que el grupo 1, también tiene evidentemente su miga, tiene el nivel y la complicación. Pero a mí me apetecía probar eso del grupo 2 para que ahora cuando habla del grupo 1 y del grupo 2, una cosa es verlo, imaginarlo y otra cosa es haber trabajado todos los días de tu vida en el 1 y en el 2 y también tener esa experiencia. E tras isto, chega esta tempada que chega a opción do Mirandés en segunda división. Chegas a un equipo que viña de facer un ano espectacular con Lichi, non? Dice así, Lichi. Bueno, non sei. E chegas a un lienzo en blanco, non? Porque chegas a un equipo no que quedan só 2 futbolistas e non sei como que oferta recibiches, e estabas xa coa idea de ir ao Mirandés, como foi? Foi o ano da miña vida que máis ofertas tuve. Sí, non? Sí, este verano.
hai veraos que non te chama naide. Ofertas de fora tamén, entendo. E outros que te chaman. Tiven 10 ofertas de Primeira Federación. Dios, en Galicia incluso. Tiven 10 ofertas de Primeira Federación. Entón, de que te chaman, te entrevistas, queres, tal, cual, tú faz na cabeza as túas situacións. Eu tiña claro onde quería adestrar. Sí, era o fútbol profesional, No, bueno, un pouco con esa paciencia de intentar optar por lo que crees que pode ser o mellor, ese punto de ambición que todos temos, pois esperamos ata o final e deus esa posibilidade que sabíamos que podía haber. Era un pouco complicado, non? Porque o equipo tardou moito en facerse, non? O sea, estaban... Joder, creo que faltaban 2 semanas para empezar a Liga, estaba o equipo medio... Que burrada. No, faltaban 2 días e éramos 7. Pois... Eso non se concibe. Pois eso é moi extraño, non? Foi unha situación moi diferente, pero volvo ao mesmo do Lugo. Se non fora unha situación tan diferente, tan difícil, tan difícil, seguro que non éramos nosos adestradores. Claro. Entón, tamén poderían dicir, pois en vez deste que apenas ten experiencia na categoría, viñera un que ten moita experiencia, igual o equipo rendía mellor. Entón eu que lle estou moi agradecido por dar a experiencia, como ainda están en temporada e demais, prefiro non profundizar moito no Mirandés e desexar desde aquí que se salven, pois polo mismo que vos dixen con todos os xogadores que convivín con toda esa xente no día a día e que o gallá acaden o seu objetivo que aí o están pensando. Resultoume curioso que foi Pibe o que marcou o gol do seu último partido co Culto que perdedes ali na xornada 12 cando te botan, marca Pibe que pita o árbitro final a xente da Culto tal celebrou e Pibe que fixo cando pitou o árbitro final veo onde a min estuvo comigo un borrato. Non lle vou dicir que non el ten que facer o seu traballo, pero unha cousa é o fútbol e outra cousa son as persoas e outra cousa o legado que vai deixando nelas. Seguro que el tamén se acordaba moito de min e por eso fixo ese sexto cando rematou o partido. Sí. Que tal Hugo Novoa? Hugo Novoa de Ourense, de Seixalbo, ainda que el está fincado de Bertamirán. En Bertamirán e demais, bueno, ten ali a familia en Seixalbo, entón os de Ourense tamén tiramos un pouco por... Tiraches ti del para que fora para o Mirandés? Reunime con el, fun con el a Vitoria, a sentarme con el para animalo a que dera o paso, sí. Joder, o Mirandés está no que ter complicado, non? Para facer... Como que todos os anos son moitos equipos, moitas sesións, moitos equipos novos, non? Que se renova todos os anos. Eso ten que ser moi complicado tamén. Bueno, ti só estuveches unha pretemporada, pero vivir eso varios anos seguidos... É unha experiencia que che fai seguir crecendo, seguirte desarrollando e ya é complicado encontrarse unha pretemporada máis complicada que esa. Entón, pois, como tamén era desde ese punto de vista a nivel profesional, decir, mira, cando pasemos esta, xa calqueira que nos veña non nos vai asustar. Entón, pois, outro reto tamén aí, check. Sí, señor. E, bueno, pasando un pouco xa a actualidade, entón, non sei, agora estás un pouco desconectando, non? Non estás vendo moito fútbol. Error tamén. Estás vendo moito fútbol? Moito. E que ves? Que fútbol ves? Pois a segunda división e a primeira federación teño totalmente dominado os dos grupos, todos os partidos, todas as semanas. É o meu traballo. Ora teño tempo. Eso, organizarte unha metodoloxía de traballo, organizar as túas horas e prepararte para cando chegue o momento que non sabes con quen nin donde, estar o máis preparado posible. E a maiores desto todo, ordenar todo o vivido, toda esa metodoloxía de traballo, todo ese método Fran Justo, por así decirlo, que se foi xerando en todos estes anos que fomos nomeando, pois para ter claro como quero que traballo o equipo no que me toque traballar no futuro. Nada na cabeza, non? Estranxeiro, unha experiencia fora, unha selección. Sí que tiven a oportunidade de adestrar no estranxeiro, tiven varias oportunidades, algunhas incluso moi insistentes e moi apetitosas en suculentas. Dende novembro aquí, porque só podíamos adestrar fora de España. Pero consideraba que non era o momento, porque para min algo moi importante é como cando ves ou vías a rapaza que che gusta, non? Que sintes esa florciñas e tal. Sí. Cando te chama un equipo, para min tens que sentir que ese se só faz porque traballo, porque tal, non penso que non vai ser ben. Sempre me guiei polas miñas sensacións e de momento vou intentar seguir facendo así, a non ser que teña outro tipo de necesidades que o que hai. E hai algún futbolista que che gustaría adestrar e que ainda non adestraras nunca? Sí. Moitos. Un así que che chamara a atención. Que xogara contra ti e che dera pa o pelo.
Home, pois a Andrés, o do Racing, pois apetecíame que fora meu. Claro, non estaría mal, en vez de verdad. estar na contra, claro. Cando estivemos con Damián, a él gustaballe moito Íñigo. Sí. Íñigo Vicente, claro. Estivo no Mirandés. Tampouco me importaba adestrar a Íñigo, Normal. Non había problema. Bueno, e que máis temos por aquí? Algunha máis ou pasamos a preguntas da audiencia, Vieito? Podemos pasar a preguntas da audiencia, eu creo. Que senón aínda falta Vieito, O sea, Vieito, Eros. Sí. Ollo, Preguntas da audiencia? Sí, eu creo que sí. Que Barsete, que sempre pregunta, ten en preguntas de afondar, Bueno, esta pregunta non sei. Algúnha vez te estafaron nun club? En calquera dos sentidos que se che pode ocorrer. Esta, sí ou non sei se te estafaron ou se te sintes... Ollo que... Un pouquiño sí. Non vamos decir o club, non? Non. Consellos para os adestradores que se están formando dende a perspectiva da comunicación co resto do staff, directivos e directores deportivos. Como afrontas ti esa comunicación? Respeto. Nunca perder o respeto. E entender que nós somos unha parte máis do organigrama, unha parte máis da árbore, que cada un ten que ter o seu espacio para que funcione o sistema. Tes que respetar os espacios da xente, non podes querer abarcar o que non che corresponde. Perfecto. Pregúntanos Darío BN12 tamén. Que factor marca a diferencia entre un futbolista profesional e un futbolista semiprofesional? Pois os seus hábitos, a súa maneira de adestrar, a súa maneira de entender a súa profesión e o talento innato que ten para as súas condicións. E como adestrador, personalmente tratas diferente un futbolista semiprofesional que un profesional? Non. Non. E temos a última, enlazando un pouco con esta, de Rubén P. Gil, que di: canta diferencia hai entre fútbol profesional e semiprofesional? Estrutura, xogadores, velocidade... Non sei se ti notaches moito. Moito. Hai moita diferencia, pero o bo de que cando tú vas como adestrador é que os que adestras, en teoría, tamén teñen que ser xogadores de fútbol profesional. Claro. Bueno, pois agora haberá que darlle paso a Eros, non? Eros. Furancho Furiño. E voy. Moi boas, Eros. Que tal? Como estamos? Moi ben, aquí con Fran. Sí, aquí. Pues Que nos traes? estamos, Que nos traes? Pues que a sección máis divertida, non me vale furar, aí onde vamos un pouquiño hacia o aspecto persoal, con un xoguiño que vamos a poñer un pouco en compromiso, un pouquiño solo. Ui. Pero comezamos como sempre co test Furiño e comezamos como sempre con un hobby de Fran Justo. A bicicleta. Penso Bicicleta? que sí, eso, o spinning. De sair de ruta No, tamén. en clases, sí, no, en clases no gimnasio, pois agora teño tempo, pois fago unha clase prácticamente todos os días. Ostra. Ostra. Uns vician a spinning e outros ao pádel. Sí, como a ti. Endas facer o... Como se chama? O sus o wush ou tal. Non sei se sabes. Que é iso? Eso é... Se non sabe Fran. O sus ou wush, é que non me acordo ben o nome. É como unha app que é como se fora un videojuego que tú vas facendo rutas ciclistas sí, e vas no, facendo na casa. Nos Está moi facemos un chulo. pouco, estivemos facendo estes días a simulación das etapas do Gran Camiño. Ostras. Oh, Eso que mola, guai. Sí. Eu acórdome que antes nun gimnasio que fora tamén poñenche aí Óscar Freire no Tour de Francia, aí mallabas aí. Óscar Freire. Freire ou Pereiro ou todo. Óscar Pereiro, non? Ou Óscar Freire. Tamén Óscar Freire Sí, tamén, claro. campeón do mundo sprinter. Sí. Non me fagades esa da semana pasada, que non sabía quen era. Ti non o biches. Como era o de balonmán este? Que non coñecía eu. Talando se vai. Pero ese- se valle. Pero ese era gordísimo. O sea, Sí. O fillo Non xa me gusta aceite. tanto o deporte. Óscar Freire, bueno, mira que era moi bo. Campeón do mundo, Campeón do mundo. Cal é o mellor momento que viviches nun campo de fútbol? O mellor momento que viví, pois igual ese día do Almería cando rematou o partido, estaban ali festexando todos os xogadores así diante miña a vitoria, eu estaba así un poquinho apartado para atrás, eu penso que sí, foi un momento. E o peor? O peor, os peores momentos, pois cando non hai é cando é unha derrota que sabes que complica moito a situación. Un ídolo da tua infancia. Unai Emery. E cal é o teu guilty pleasure? E a ver esas clases de inglés. As clases de inglés como van? Pecado prohibido. Non sabía. Placer prohibido por aí. Argominolas.
Gominola. Cales, importante. Cales. É que me gustan moitos, pero... Os Haribo. No, gústanme as regalices, típica regaliz roja, de 5 céntimos de rapá, esas... Quen era aquí? Juanito. Juanito amigo. A Juanito amigo cantaban. Que pasan, intenta non telas na casa, intenta non tal, pero así un día que dices, bueno, un premio. Bueno, non é prohibido pero as aceitunas tamén. As aceitunas encantan. Rellenas, sin relleno. O sea, si alguén Normalmente con hueso. Con hueso. Se alguén tivera aí aceitunas agora mesmo, estarías máis pendiente das aceitunas. Sí, eu podo acabar de comer nunha boda que se hai unhas aceitunas apetecen. Cal é a túa comida favorita? A miña comida favorita, gústame o cabrito asado. Gústame moito. Boa elección. Boa elección. Cal é a maior ensinanza que che deron? A humildade e o respeto. Cal foi a viaxe de equipo máis divertida que tiveches e por que foi tan anecdótica? A ver, cando ganas fora da casa e hai moito recorrido, pásalo ben sempre na volta. E a min gústame, penso que é un momento que fai equipo, que hai que disfrutalas. Ademais, telo que pasar ben, sabes pa qué? Para que cando volvas a ir fora hai que volver a intentar ganar para volver a pasar ben. Efectivamente. E algún así, con algunha anécdota que recordes? Pois acórdome cando ganamos en Santander co Lugo, Millán e eu viñamos contentísimos, e o autobús estaba así un pouco cansado e tal, e mellor collamos unha cerveciña e para abrila facíamos para que non se escoitara o sonido da lata. Esa é moi boa. Esa é moi boa. Cal foi a maior celebración que che deu o fútbol? Pois conocer a moita xente. A moita xente que forman parte ou son das persoas máis importantes da miña vida. A que 3 compañeiros, pode ser xogadores que adestraches ou compañeiros de staff, levarías a gastos pagos a Punta Cana? O Meleiro, o Iván e o Millán. Bo equipo. Bo equipo. Sí. O Manu Doctor tamén entraba ben aí, pero bueno, como se eche de 3, pois entro algún seguro que non podía, pois arreglamos. Si non, home, sempre se pode meter unha maleta, así que no control para nada. Que foi o máis extraño que viviches nun campo de fútbol? Máis extraño. O da ambulancia, cuidado. Sí. Tocoume vivir algunha situación tamén desagradable con algún rapaz que tuvo un golpe que moi complicado, acórdome unha vez moi complicado, necesitábamos que chegar o helicóptero, xa. Hostia. E foron uns momentos difíciles de un vivir. rapaz, un neno. Sí, un neno de 16 anos, eu estaba adestrando os benxamís da Escola Deportiva Concello de Celanova, que eu traballei ali 4 anos. E no campo do lado xogaban os juvenís e deu un golpe contra a valla na sien e foron os momentos moi difíciles. Hostia. Cal foi, mira, normalmente decimos o adestrador que máis te marcou, pero vou preguntar o xogador que máis te marcou. Teño moitos os que estarlle agradecido. Moitos, porque penso que gran parte de toda esa trayectoria no que hubo moitos obxectivos acadados, porque eu estou moi orgulloso que sempre que podemos empezar e acabar conseguíamos o obxectivo, pero bueno, nestes últimos anos tivo moito que ver con que todo o que sucedeu Pol Bueso no Arenteiro. Pol Bueso, un grande debe ser Pol Bueso, sí, e que trayectoria. Un capitán con e sin brazalete. Sí, ademais ese ano, bueno, non o ano dos éxitos, o ano anterior toda a primeira volta sen ficha, vendo todos os días de Pontevedra, insistir, persistir e nunca desistir. É un cuadro que puso allí en la entrada. Buah, ostra, que tipazo. Que obxeto de fútbol gardas con máis valor? A primeira victoria fora da casa do Arenteiro en segunda ref foi no El Mántico. E aquel partido, antes de comezar o partido, eu sempre lles fago a todos darse un abrazo e un beixo entre os compañeiros e rezamos, o que quere reza, o que non reza, é un momento de concentración. E Pol veu e regaloume unha cadea e díxome, esta é pa ti e desde hoxe vai cambiar todo. E cambiou. Ganamos aquel partido, acabou e dixenlle, toma Pol, a cadea que xa guardei. E me dixo, no, esa es tuya, ya pa sempre. E a cada partido que vou ven a cadea de Pol conmigo.
Ostra, que Que bonita. bonito. Sí. Foi a historia máis bonita de obxecto que gardas con máis... Sen dúbida. Pode ser, Sen dúbida. E por último, como queres que te lembre o fútbol galego? Ainda queda moito que Ainda lembrar. queda moita corda, moitísima. Pois como un rapaz que tiña paixón, pero que os entendía como persoas, os respetaba e tentaba de axudalos, que era unha boa persona. E imos co xogo, porque xa decía que eran decisións un pouco comprometidas, Sabe Dios. neste que caso completamente tolas, pero serán dun formato diferente. Coñeces o casar, matar ou tráscalas chas? Que? Non. O casar, matar ou... Bueno, Pódome imaginar, outra palabra, pero... sí. Sí, sí. Pois neste caso vai ser adestrador, director deportivo ou comentarista. Vale. Imos che poñer grupos de 3 xogadores e tens que dar unha desas cualidades. Vale. Comezamos co primeiro grupo, é Ger Novoa, Diego García e Adri Castro. Adestrador Diego, Pégalle. director deportivo Adri Castro e comentarista o Ger. Sí. Eu vexo así tamén, Sobre todo na CRTVG. Sí, sí, dixo que lle costou moito salir a Ponferrada para por falar galego, por ter que falar en castelán, claro. Sí, non, Sí. Sí, señor. Albertito, Brais Pedreira e Xuster. Albertito adestrador, que porque xa o é, Sí. Boa adestrador, ademais, non? Sí. Moi bo. é moi boa persona. Xuster comentarista Personaje. e Brais director deportivo, que é máis introvertido, pero é un rapaz moi inteligente. Marquitos, Manín e Pol Bueso. Marquitos comentarista. Manín director deportivo e Pol Bueso adestrador. Esta é sincera. É que eu Sí. Pol Bueso vexo carne de adestrador, pero top. Ou de director deportivo, Sí, tamén. ou de asesor, ou Sí. en calquer ámbito onde queira, vai no facer ben. Loureiro, Xavi Torres e Señé. Comentarista Loureiro, Tamén na CRTVG. sí. Tamén na CRTVG, director deportivo Señé e adestrador Xavi. Ajá. Xavi Torres está adestrando. Creo que Está en prácticas con un equipo juvenil do Elche, eu guardo boa Sí. relación con el. Falamos e Estivo está aí. González. Sí. Da época do Real Unión, Víctor Emil, Vidorreta e Antón Escobar. Ander Vidorreta, Ander Vidorreta. xogador do Pontevedra. Efectivamente. Ander Vidorreta, director deportivo. Escobar, non lo veo, De nada. Destas ocupaciones, no. Difícil. No, adestrador seguro que no. Entonces, por descarte, tiene que ser comentarista. Pode facer unhas comentarios. Y a puede Emil, hacer pero es que a algo. Emil tampoco lo veo de adestrador. Es tan pasional y tan sincero y tan emocional que... Un así medio, home, yo. Bueno, O caga, o non estuvera votando Sí, un Sí, cambio, sí. Cando eu o adestraba, ele era o adestrador dos juvenis do Alenteiro. Por descarte. E Emil... Pero Sí, o Emil que ao fagan mellor- tándem para comentar e para adestrar os dous e xa está. Oye, Emil o mellor pode ser ese entrenador que se caga en absolutamente Sí, todo, pero- baixa todos os santos do ceo. pode ser. Pode ser. E por último de outras épocas, París Adot, Neco Celorio e Fer Medrano. Adestrador Paris Bo lateral, é moi boa persona. Sí. É un grandísimo xogador e unha persona espectacular. Sí, Ex do Depor, Natural, íntegra, de las que quedan pocas. Siguen activo, ¿no? París Sí, en el Algeciras. Neco, director deportivo, e Fer Medrano, entrenador. Perfecto. Vaya. Listo, Eros. Listo. Estivo guai o xogo, do Tristi Trasca este. Tráscala, Tráscala. Nada, pois pasamos agora rapidamente ás preguntas clásicas, Fran. Non sei se as coñeces, pero Bueno, vamos ver. a primeira é: cal é o animal máis forte ao que lle gañarías unha loita, vida ou morte, nunha habitación pechada e sen armas? O máximo. Un animal así... Pode non sei ser. como te desenvolves, non sei. Pode ser un animal contundente. Sí. Aquí díxose de todo. Antón Díxose- Escobar dixo unha quenlla,
Díxose dende un cocodrilo a un gatete. Un caniche. Sí, eu en eso non me desenvolvo moi ben. O sea que... É vida ou morte, Fran. Si non se queda máis remedio, teste que agarrar. Eres ambicioso. Ante a vida, Pero, ambición. Pero para dicircho convencido e verme nela, bueno, vamos ver. Imagínate que pase. Porque... Sí. Que entre o rinoceronte. O jabalí, veña. Ollo, Ese é un clásico, É duro, pero é duro, é duro. O jabalí é duro, pero eu creo que das. Tes que intentar, non? O sea, vas a acabar Ten un ferido. perigo Eu do... non sei como se faría, a verdade. O jabalí ten o perigo de que ferido é máis peligroso. Xa pa ferilo, xa. Como jodido. sabes? Joder, no, é verdad. Sempre dice... Vale. Sempre se dixo. Se ten crías. Buah, é que esa é outra. Si é jabalí femia con crías ao lado, olvídate, estás morto. Xa o dicimos un pouco despois da entrevista, pero hai algún equipo polo que non ficharías nunca, polo que sexa. Non. Dache igual. Cal sería o rival do Nogueira de Ramuín? Sabe, a verdad. O Loñoá, ali Derbi, o Melia está, pero Non hai ese ningún moito. eu estou Nogueira sempre estuvo un escalón, o sea, por decirlo de algún modo. Por enriba. Sí. E por último, que serías se non foses adestrador? Pois traballaría no mundo da empresa, porque teño formación en administración e dirección de empresas, e traballaría no mundo da empresa, seguro que non sei se en situacións de liderazgo, de gestión de persoas, nese tipo de ámbitos, seguro. Pero agardas ter unha carreira boa e larga, non? Bueno, vamos a ver o que depara o futuro. De momento estou feliz, teño moita ambición e teño moita ilusión. Se sigo e podo optar a seguir, pois tentarei, no? E se en algún momento pois tamén a perdo, pois seguro que me van a ilusionar outras cousas. Sí, señor. Pois seguro que ata aquí, non? Sí. Ata aquí, sí. Pero antes de rematar, como nos gustou moito o podcast e demais, escoitarte, pois imos che regalar isto, Fran, que é dos nosos patrocinadores de Gin Sports. Podes abrilo se queres, non é a caixa, é o que hai dentro. É o que hai dentro, non? Sí. Que xa me imagino. E esperemos que o leves por aí por partidos no fútbol profesional, para beber, leva... Moitas gracias. Molaba aí sería no espectacular. primeiro adestramento do próximo club, levar Sí, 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 non vale furar, a cámara grabando. E de xa. feito, merda, olvideime, porque deberíamos ter traído outro para Millán. Verdad? Bueno, non pasa nada que Total. Atoparémonos de novo. Atoparémonos, digo eu. Outros 5 anos máis Home. tarde a ver que pasa. Bueno, se hai 5 anos seguro que volven cambiar moitas cousas. Non pa moito, Ese- A mellor volve Sí, sendo sí. Mister do Barça. Bueno, sí. Ou non. O importante é volver feliz e que vos estedes ben e que eu tamén, que eso é o importante. Eso é importante. Pois sí. Que maravilla. Efectivamente. Por moitas gracias por vir, Fran. A verdade Eso, que moitas un gracias placer, a vos. Como a última vez. A verdade é que foi un podcast que eu creo que merece algo, ¿no? Sí, dalle ti. Merece, ¿o no? Sí. Merece o like, a suscripción, o seguimento en redes sociais de todos os furiños, o darlle hype a absolutamente todo para que sepamos que vos gustan estes contidos, que sabemos que sí, pero si non lo facedes saber, indo sabemos máis. Un comentario, Fran Justo, vaya crack. Un comentario tamén, o que irades. Pero tamén é importante que estades aquí e que sodes rapaces que, no, e que gustalles, entón forman un podcast, gustalles, gradúanse en periodismo, prepáranse, pagan costes, entón as cousas suceden, porque moita xente ou moita xente nova quere ser, quere estar, pero hai que formarse. Traballar, Fran. Hai que traballar, Constancia. hai que estudiar, que non regalan as cousas. Cando me chamastes encantoume, viron da vos que sodes rapaces que queremos estar no periodismo, pero primeiro fórmame no xornalismo, gradúme, vou a miña facultade, estudo, e sigo, que as cousas non veñen do aire. Totalmente. Efectivamente. E así en todos os ámbitos. En todos os ámbitos, efectivamente. Correcto. Pois con esta mensaxe despedímonos, non? Porque nós aquí seguiremos. Sí, señor. Como sempre. Falando Do fútbol. Que máis? nos gusta. Aí estamos.